cariño tiene Iván. Está la tele. ¿Dónde está? En la tele. Ah, sí. Bueno, bons días, señoras e señores diputados, funcionarios, medios de comunicación, público que nos acompaña, bons días a todos. Imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de novembro. Comenzando polo primeiro punto ao do día, que é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 29 de outubro de 2024. ¿Hay alguna cuestión a acta? Bueno, pues entonces votamos. Sí, ahora cuando empecemos. Porque tampoco chegou ainda. Votos emitidos 23, a favor 23. Hai que sumar un voto telemático do señor Iván, que por motivos de saúde non pode estar aquí con todos nós, por lo tanto, seguirá o pleno telemáticamente. Queda, por tanto, aprobada a acta. Punto 2 é unha proposta de rectificación de erro material da transcripción da acta de sesión ordinaria do Pleno de 30 de xullo de 2024. Non sei se hai alguna... non hai ninguna intervención, por lo tanto, votamos. Votos emitidos 23, máis un voto telemático, por tanto, 24 votos a favor, non hai votos en contra nin abstencións, queda, por tanto, esta corrección de erro material. Pasamos ao punto número 3, que é declaración institucional en solidaridade e apoio á veciñanza e aos concellos afectados pola dana. Está asinada esta declaración polos 3 voceiros da Corporación. Por tanto, se os parece, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 23, máis un telemático, por tanto, 24 votos, todos a favor, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobada a declaración institucional. Pasamos ao punto número 4, que a aprobación se procede do proxecto de orzamento da excelentísima Diputación Provincial de Lugo para o ano 2025 e documentación que se acompaña. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Economía, Recadación, Facenda e Especial de Contas, por maioría, coa abstención de señores diputados don José Demetrio Salgueiro Rapa, don Héctor Manuel Corujo González e don Francisco Javier Balado Teijeiro, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde informar favorablemente a proposta sinalada no epígrafe e propoñer ao Pleno a súa aprobación. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos o proxecto de orzamento, ten a palabra a dona Carmela López. Gracias, señor presidente. Moi bo día, compañeiros e compañeiras deputadas, veciños e veciñas da provincia e medios de comunicación. Comezo a intervención agradecendo o traballo realizado polo persoal desta casa para traer a este pleno o orzamento para o ano 2025 da Deputación Provincial de Lugo en tempo e forma, algo que identifica e distingue a esta corporación e ao seu presidente. O orzamento consolidado para o ano 2025 ascende, como ben saben, a 130.402.892,23 euros. Supón un aumento de case un 12% con respecto ao deste ano 2024, e ese incremento débese basicamente á participación nos tributos do Estado. E cal é o obxectivo destes orzamentos? Pois seguir mellorando e ampliando os servizos públicos e promover a actividade económica en colaboración cos concellos e co tecido social e económico da nosa provincia. Cooperación, políticas sociais, mobilidade e apoio aos sectores productivos. 4 liñas estratéxicas. Cooperación cos concellos.
Como ben saben, a Deputación é o Concello dos Concellos. 67 municipios son os que gozan dunha política transversal a través do principal instrumento da institución para esta liña, o Plan Deputación, dotado con 11,5 millóns de euros que se elevarán aos 22 millóns coa incorporación do remanente. Un reparto transparente e obxectivo dos fondos públicos desta institución entre os 67 concellos da provincia, independentemente da súa cor, e, sobre todo, con autonomía. Esta casa respeta os concellos da nosa provincia. Políticas sociais. 41,2 millóns de euros. Servicios sociais, benestar, persoas maiores, igualdade, cultura, deportes, mocidade, memoria histórica, educación e emprego. Prácticamente un terzo do total do orzamento da Deputación. E por qué? Pois porque é un compromiso, porque é a nosa sinal de identidade e porque somos capaces de garantirlle unha rede de protección social ampla aos veciños e veciñas que representamos. 9 centros de atención a maiores. Trabada, Pol, Ribadeo, Afonsagrada, Castroverde, Pedrafito do Cebreiro, Meira, Navia de Suarna e Ribas do Sil. 300 prazas para residentes e máis de 200 postos de traballo directos. Unha partida de 11 millóns de euros reservada para manter estas 9 residencias e para continuar avanzando nos proxectos que temos comprometidos con outros 9 concellos. Becerreá tamén, señores do Partido Popular. 3,4 millóns para o Servizo de Axuda no Fogar. 1,3 millóns para a colaboración co tecido asociativo vinculado aos servicios sociais, 4 millóns para a creación de emprego, 3 millóns en educación, a Deputación de toda España que máis recursos aporta á universidade pública. Mobilidade. Que é a mobilidade? Un dereito da cidadanía, un factor determinante para o equilibrio territorial. 26,5 millóns, unha importante suba con respecto a este ano. Para tarefas de que? De mellora, de conservación e mantemento da rede viaria provincial, que, como saben, é a máis extensa de todo o Estado español. Apoio a sectores productivos. Esa colaboración co tecido empresarial e profesional. A día de hoxe, a institución provincial é un referente en iniciativas públicas en apoio ao sector primario. Incrementamos en case un 19%, ata os 13,4 millóns de euros, as partidas destinadas ás actividades estratégicas na economía e no emprego. Granxa Galloso Castro, 2 millóns de euros. Granxa de Porco Celta, máis dun millón de euros. 3,3 millóns de euros en iniciativas vinculadas ao sector do turismo, Lugo Termal, Programa Coñece a túa provincia, rutas fluviais pola Ribeira Sacra, apostas para bater récords no número de viaxeiros que elixen a nosa provincia para vivir experiencias de calidade e sostibles. E 3,8 millóns para conservar a posta en valor do patrimonio natural da provincia. Resumindo, hoxe traemos a esta sesión plenaria uns orzamentos útiles, realistas, investidores e sociais. Moitísimas gracias. Moitas gracias, doña Carmela. Polo Grupo Popular ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Bueno, unha breve puntualización para que chegaran en tempo forma tiñan que chegar antes do 15 de outubro, pero bueno, ainda así é verdade que chegan antes de que se remate o ano. O orzamento sube, e iso é certo, sube un 12%, pero teñenlle que explicar aos lucenses por que sube o orzamento. O orzamento sube porque os lucenses cada día pagamos máis cartos en impostos estatais, por exemplo. E o titular non é que a Diputación poida ter un dos orzamentos máis altos da súa historia. O titular é que os lucenses pagamos máis impostos, especialmente estatais, que en toda a historia. Ese é o verdadeiro titular e por eso teñen máis recursos. Cada vez que pagamos o IBI en calquera compra, o IBE en calquera compra que facemos, o IRPF, cada vez que vamos a gasolinera, cada vez que vamos a un bar, cada vez pagamos máis o Estado e iso repercute evidentemente en arcas como a provincial. Pero a pregunta é, estes orzamentos van a ser vos para a provincia de Lugo, para os cidadáns da provincia de Lugo? E a resposta é clara, non. Non van a ser vos, porque van a ser vos probablemente solo para unha parte pequena, probablemente unha parte moi pequena, que é pois seguramente onde vive o presidente, pero non para os demais, non para os demais. Estes son os orzamentos da injustiza, da insolidariedade. E o que nos preocupa non é tanto xa a insolidariedade, o que non nos preocupa xa non é tanto incluso a suba de impostos, senón as luces vermellas que estamos vendo ao longo de todos os seus documentos. Vostede falou hoxe, estuvo expoñendo a memoria destes orzamentos, pero hai documentos preocupantes. Luces vermellas, vamos a chamar.
A primeira delas é que prevén que se reduzcan os ingresos polo IAE, polo Imposto de Actividades Económicas. Que quere dicir? Que vostedes mesmos recoñecen que van a hundirse ou que van a baixar a facturación das empresas que facturan máis de 1 millón de euros na nosa provincia. É dicir, que vai haber menos emprego, que vai haber menos competitividade, que vai a baixar os recursos e a rentabilidade das industrias da nosa provincia. Por que? Por unha mala xestión. Por unha mala xestión desta provincia, pola ausencia de proxecto para evolucionar nos polígonos industriais, polos boicots ás novas industrias e as que xa están, por intentar poñer paus nas rodas e atrancos a cada industria que se quere implantar nesta provincia, sabe non ben na comarca da Ulloa. Pero, en cambio, prevén subir nun 200% a recadación por multas. Isto dicen os seus documentos, non o invento eu. A segunda luz vermella son os cartos nos bancos. Vostedes prefiren recaudar cada ano 1.300.000 euros de intereses bancarios polos cartos que están parados nos bancos sin facer nada, que poñer eses cartos en funcionamento e dar unha mellor calidade de vida e competitividade á nosa provincia. Prefiren ter a residencia de Becerrea cerrada, prefiren ter as carreteras mal, que gastar ese recaudar 1.300.000 euros por ter apetuñados os cartos nun banco. Isto é o que fan. Renuncian aos fondos europeos. Esta é a terceira luz vermella. Recoñecen que van a pasar de 4,3 millóns a 240.000 euros, o 95% menos de captación de fondos europeos. Demostraron, non? Cando foi agora o PERTE primeiro e o segundo da auga, e demostran co desinterese a hora de captar fondos europeos. Repito, non o digo eu, díceno os seus papeles. E a cuarta luz vermella é as estradas. Falan dun incremento de 6 millóns de euros, evidentemente, hai un incremento, pero non chega a nada. Nós, dentro do Partido Popular, pedíamos 10 millóns de euros para poder duplicar a cantidade que xa se destinaba. E vostedes, simplemente 6. 6 que irán destinados, ademais, a Monforte e o mellor algún amigo do presidente, porque o resto das estradas van a seguir igual de abandonadas. Falaremos ao longo do pleno desta situación. E fala de cooperación cos concellos. E di que é unha competencia fundamental. Claro que é, pero a cooperación cos concellos é con todos. E nós propuxemos, dentro do Partido Popular, subir 10 millóns de euros ao plan de Deputación para ter de 22 a 32 millóns de euros. Sabemos de onde veñen os fondos, evidentemente, dos impostos, do que recaudamos e dos excedentes e a subida de presupostos que hai este ano. Pero vostedes ofrecen unha subida 40 veces menor. En lugar de 10 millóns de euros que propoñemos, vostedes ofrecen 250.000 euros, que irán a parar aos 5 concellos con máis poboación desta provincia, como o ano pasado. É dicir, propoñen subir un 1,1% o plan de Deputación, mentres os orzamentos da Diputación suben un 13%. Pero sabe canto suben as partidas? Algúnas das partidas destinadas a convenios a dedo, xestionadas tanto polo BNG como polo PSOE, un 42%. 40 veces máis. Por tanto, aquí o que propoñen é a desigualdade. Son os orzamentos da desigualdade, son os orzamentos que propoñen o desequilibrio, son os orzamentos que van contra a solidaridade entre municipios, son os orzamentos que van contra máis da metade da provincia, porque eso demostraron durante o ano 2023, están demostrando durante 2024 e, por desgracia, seguirán mostrando durante 2025 e sufrirán os veciños de Becerrea e os veciños de tantos e tantos concellos os que lle miran o carné e os que lle miran a intención de voto para ver se invirte ou a Diputación non invirte neles. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Mejide. Por o Grupo do BNG, ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Moi bo día, señoras deputadas, señores deputados, prensa e público que nos acompaña. Ben, señora Mejide, vostede, como nada novo, empezou a súa intervención con un discurso pseudo-neoliberal en contra dos impuestos. É evidente, de perogrullo, que todos os orzamentos públicos veñen da recaudación de impostos. O que é mentira é que vostedes estén en contra de subir os impostos. Vostedes, cada vez que gobernan, suben os impostos máis inxustos, os que pagan as clases obreiras, e, en cambio, son coñecidos por facer condenacións fiscales ás grandes empresas e os máis ricos de Galiza, deste país. Entón, cando dicen que están en contra da recaudación, non o sei. Están en contra de que paguen os ricos, queren que sigan pagando as clases máis humildes. Pero, que vostedes veñan con ese discurso neoliberal non é nada novo. Como decía a miña compañeira, se presentamos en tempo e forma os orzamentos, moito máis alá da opinión do portavoz do Partido Popular, que non se sustenta en nada, porque estes orzamentos van estar en vigor o día 1 de xaneiro de 2025, que é cando teñen que entrar en vigor. Polo tanto, en tempo e forma, como nos comprometemos cando formamos este goberno, e son unha ferramenta fundamental
para facer acción política tanto nos concellos como no tecido económico, social, cultural e deportivo. Xa falou a Carmela deso, pero o Plan Diputación tamén máis alá da opinión do Partido Popular, sigue medrando como nos comprometemos, chegamos hasta os 22 millóns de euros e é unha forma obxectiva de repartir o diñeiro público desta Diputación e, ademais, confiando na autonomía municipal. Moi ao contrario do que fai a Xunta de Galicia, moi ao contrario. Entón, vostedes predican aquí sempre do que debemos facer nós, pero cando gobernan fan exactamente o contrario. Tamén, contraposición con a Xunta de Galiza, a Deputación de Lugo, sin ter competencias no cuidado dos maiores, dedica 10,8 millóns de euros á rede de residencias de maiores e, en contraposición do que vimos nos orzamentos da Xunta de Galiza, que volven a non dedicar un duro e levan sin construir máis de 10 anos sin construir ningunha residencia no rural desta provincia. E ainda teñen a cara de vir aquí a decir o que temos que facer os que non temos as competencias. Pois mire, este goberno está cuidando dos maiores da nosa provincia por inacción da Xunta. As competencias son da Xunta e como vostedes, o seu goberno non actúa, pois a Diputación de Lugo ten que facer e algo do que estamos francamente orgullosos. Tamén nestes orzamentos fixemos un esforzo para dotar a área de medio rural, que é de creación, pois, creouse no ano 2019 e este ano doblamos o diñeiro que terá, que son 3 millóns de euros. Entendemos que é algo que había que facer nunha provincia no que o sector primario ten unha importancia estratégica, tanto a nivel económico como social e medioambiental, e, aunque é evidente que non temos nin as competencias nin a capacidade orzamentaria para resolver cuestións de calao e crisis que ten este sector, é certo que podemos botar unha mao e facer un grande esforzo neste sentido. Tamén en cultura dedicamos a levar con programacións propias 1,5 millón e isto que fai levar a nosa cultura a todos os concellos da provincia, que tamén, aunque dicen que discriminamos, esta programación foi a todos os 67 concellos e ademais aposta por os creadores locais e tamén é unha ferramenta, é un ano que as cifras do galego son tan malas, de promoción da nosa lingua. Tamén 1,3 millóns en líneas de axuda ás asociacións culturais, que prácticamente todo o tecido cultural desta provincia recibe axudas desta Diputación e é como se pode manter ese importante tecido de asociacións culturais que dinamizan os concellos e, sobre todo, nos concellos do rural. Van 3,6 millóns de euros para a rede museística, que aquí vemos unha vez máis unha cifra tan abultada dunha competencia da Xunta de Galiza. Máis dunha vez dixemos que isto tiña que xestionalo a Xunta de Galiza e sigue sin facelo. É verdad que sería moito máis importante que atender aos maiores, pero nin atende aos maiores, nin atende o patrimonio, e é unha carga máis, competencia propia da Xunta de Galiza, que temos que asumir os licencias e as licencias no orzamento da Diputación. Tamén destinamos 200.000 euros a publicacións, tamén para dar salida a interesantes publicacións que falan da nosa provincia e que non teñen cabida no mercado tradicional das editoriais. E sigo no seguinte turno. Moitas gracias. Doña Carmela, segundo turno. Gracias, señor presidente. Señora Meijide, eu entendo que non ten argumentos para rebatir os orzamentos de gasto e por eso utiliza a demagoxia e focaliza na suba de impostos, algo que non me sorprende porque cando estiven lendo as propostas do Grupo Provincial Popular, xa na primeira páxina, efectivamente, incrementar o orzamento destinado ás estradas provinciais noutros 10 millóns de euros. Terceira páxina, incrementar a achega provincial ao Plan de Deputación en 10 millóns de euros. Eu non sei se vostede sabe que non se pode estirar máis o pé que a manta, ou que é o mismo. Os recursos son finitos e non se pode gastar o que non se ten. Entón entendo que se fixe nesa suba de impostos porque seguramente sería o que tería que facer o Partido Popular para poder dotar de 20 millóns de euros, así nada máis empezar coas propostas. Eu voulle falar con datos obxectivos.
O ano pasado executamos máis do 87% do orzamento de gasto. Estamos á cabeza das administracións locais de toda España. Continuamos incrementando as partidas de investimentos reais, prácticamente o 16%. Pasamos de 16,5 millóns de euros neste ano a máis de 19 millóns no ano 2025. Subimos as transferencias correntes en preto dun 14%. E voulle dar varios nomes. BCRA, Guitiriz, Pontenova, Pobra do Brollón, Ourol, Cervantes, Pantón, Portomarín e Folgoso do Courel. Compromiso cos veciños e veciñas, Deputación de Lugo. Residencias en obras neste intre, Deputación de Lugo. Proxectos reais sobre os que se traballa, Deputación de Lugo. Onde está a Xunta de Galicia, señora Meijide? Por que ven a pedir aquí o que non pide en outros estamentos? Sabe vostede por que desde o primeiro día que tomei posesión nesta casa me atopei unha sala con persoas con chalecos, reivindicando unha necesidade vital que por responsabilidade as administracións públicas debemos atender? Saben os señores deputados da bancada de enfrente por que veñen a esta casa? Porque saben que se fomos e somos capaces de crear e manter 9 residencias, imos ser capaces de crear 9 máis. Entre elas, por suposto, a de BCRA, porque existe un compromiso firme. Evidentemente, os tempos non son os que nos gustarían, pero veñen a esta casa porque saben que é a casa a que teñen que vir, porque oímos a sacar. Fala de mobilidade, e de que falará, non? Nun punto que temos a continuación. Máis do 21% do orzamento. En apenas 6 anos duplicouse o orzamento. E as estradas son de concellos de todas as cores. Por que digo isto? Porque tamén fala de diferencia, de que non hai equidade, cooperación, 20% do noso presuposto, políticas sociais, máis do 33%, mobilidade, 21%, e apoio a sectores productivos, 11%. Si suma, queda casi nada para eso que di que facemos tan mal dende a Deputación de Lugo. Moitísimas gracias. Muchas gracias, doña Carmela. Señora Meijide, segundo turno. Moitas gracias, presidente. Señor Castro, señora Ferén, a verdade, mire, é moi cansado de debatir con alguén que nin sequera sabe do que fala. Di que non se sustenta nada que diga que ven fora de plazo. Isto seguro que a señora Carmela Silva coñece a Lei de Facendas Locales, o Real Decreto Legislativo 2/2004. Vostede parece que non. Parece que non porque no artigo 166 di que as contas deben estar presentadas un pleno antes do 15 de outubro. Por tanto, están sustentados na lei, o que o mellor vostede non conoce a lei. Pero, bueno, un tema sin importancia que o vicepresidente da Diputación descoñeza a Lei de Facendas Locales. Mais ben que descoñeza calquera tipo de lei. Dice que os impostos son inxustos, porque vostedes suben os que non pagan os traballadores, porque vostedes... Evidentemente, para o señor Castro, o IBE que pagamos cada vez que vayamos a un supermercado non é un imposto que pagan os traballadores non pagan o IBE. Tampouco pagan o IRPF, nin pagan gasolina dos seus coches, nin pagan cando van a tomar algún bar, nin pagan ningún desos impostos que, por certo, son os que subiron nestes últimos anos e son os que están subindo esta recadación. Pero, miren, vamos a seguir porque a verdade é que é moi frustrante falar con quen nin se molesta en ler. Sigamos falando de luces vermellas. Se falaba de residencias, a señora Silva, ben falado, ademais. Veñen con chalecos estes señores de... Perdón, a señora Carmela, que me traicionou a provincia. Falaba a señora Carmela de residencias. Evidentemente, estes señores levan vindo moito tempo e terán que seguir vendo, moito nos tememos, cos chalecos amarillos, porque lles mentiron, e porque lles minten, e porque hoxe lles siguen mentindo neste salón de plenos. Porque as residencias non teñen fondos. Vostede recoñeceu, non é que baixan un 1% os gastos correntes que destinan ao mantemento dos fondos. Non diga que non ca cabeza, porque o poñen os seus orzamentos. Porque pon negro sobre o blanco, hoxe recoñeceu que se poden poñer a esperar os veciños de Guitiriz, os veciños de Pobra de Brollón, os veciños da Pontenova e os veciños de BCRA se queren ver abertas as súas residencias, porque con menos fondos para gastos correntes, é dicir, con menos fondos para pagar a xestión deses centros, evidentemente non se van a abrir ningún deses catros. Pero isto é economía simple. Incluso o señor Castro podería entendelo. Turismo é un dos motores da nosa provincia e a cuarta luz vermella, porque lle retiran fondos tamén, porque fala da rede museística, pero retiranlle onde non gobernan e danlle o do presidente da Diputación. Precisamente ali si suben os fondos para turismo. No Pazo de Tor sí que hai máis cartos, pero hai menos no Museo do Mar, hai menos en San Paio de Narla ou en promoción turística. Eso é o que teño pensado.
Decía de onde vamos a sacar os cartos para 10 millóns de euros de carretera, do plan de Diputación, para o ciclo da auga, para a industria e captación de empresas, para a recollida de animais abandonados, para o turismo, para o tratamento de residuos, para colaborar con concellos, que era o que propoñemos dentro do Partido Popular, dos convenios a dedo, 15 millóns de euros que destinaron o ano pasado e máis de 6 no que vai de ano, e falta a pedrea de fin de ano e a lotería de Navidad de fin de ano para os concellos do Partido Socialista. De aí é de onde hai que sacar os 20 millóns de euros que necesitábamos. E vostedes siguen facendo uns orzamentos inxustos, malos para a provincia, e siguen hoxe mentindo a cara aos veciños desta provincia. Rematou o seu tempo, moitas gracias. Don Efrén, segundo turno. Bueno, remataba usted falando de mentiras, pero claro, falou da subida do IBI e do IBE, e quen o subiu, quen lle pegou a subida máis grande neste país, pois foi o señor Mariano Rajoy cando gobernaba. E son vostedes os que votan en contra agora de subirlle os impostos ás eléctricas. O sea que vostedes están sempre en contra de subirlle os impostos aos que máis poden pagalo e a favor de subirlle a clase traballadora. Eso é unha realidade que hasta vostede pode entender, pero é lógico, son neoliberales e o que defenden, que os ricos que paguen menos os que máis poden. Eso é a súa lógica política e defenden a súa ideoloxía. Eu xa sei que vostede a entende moi ben. E despois, claro, fala de que eu non entendo as leyes. Eu dixenlle que van entrar en vigor o día 1 de xaneiro e iso é unha realidade clara e obxectiva. E despois, vostede chega a terxiversar e non sei se é por ignorancia ou desconhecemento de que é unha administración pública, falando de como se tuéramos aí un aforro estancado, e mire, o que ten que ter unha administración como esta é liquidez. Claro, porque para pagar despois hai que ter liquidez. E hubo anos que os bancos nos cobraban incluso por ter ese diñeiro e non estamos especulando co diñeiro. De feito, somos a administración que máis se executa. Moito máis que calquera das que gobernen vostedes. Polo tanto, esa manía que ten vostede de mentir é que soltei un discurso baseado na nada, na máis absolutamente nada, porque non se asunten datos. E na anterior intervención quedábame por destacar a inversión que facemos en deportes, que son 4,6 millóns de euros, e aí tamén falamos moitas veces da época dourada do deporte lucense e a Diputación é un dos máximos apoios, na maioría dos casos, o maior apoio institucional que teñen tanto os clubes profesionais como os clubes máis modestos desta provincia, e tamén destaca a inversión que vamos facer nas nosas propias instalacións, que vai superar ampliamente máis de 1,5 millón de euros para seguir modernizando e para seguir traballando nese tecido deportivo que tanto presumimos todas e todas, pero que fai falta que este financiado, e aí quen está e vai seguir estando e reforzar esas axudas, pois é como estuvo sempre a Diputación de Lugo. Grazas. Moitas gracias, don Efrén, e xa turno de peche para doña Carmela. Perdón. Señora Meijide, sabe vostede, igual que a min, que quen prometeu a residencia para a Becerrea foi a Xunta hai moitísimos anos. Estes veciños e veciñas, cando vexan cumplida, verán que será esta Deputación de Lugo quen a fará realidade. Dicir que estes orzamentos son inxustos e inútiles ou desconectados da realidade da provincia é totalmente falso, e aos datos obxectivos me remitín. Pechamos un debate sobre uns orzamentos que sí miran ao futuro da nosa provincia, que apostan polo benestar da cidadanía e que, sobre todo, teñen como eixo central as persoas. Son orzamentos responsables, equilibrados, pensando en mellorar os servizos públicos, a economía local e a cohesión territorial. E non son palabras, son feitos. Desde o Partido Popular escoitamos unha vez máis críticas baleiras, medias verdades e incluso mentiras que deben ser desmentidas. Non estamos aquí para alimentar os intereses partidistas, senón para servir aos veciños e veciñas da provincia. Moitísimas gracias. Moitas gracias, doña Carmela. Por rematado o debate, imos someter a votación, pero antes me olvidei preguntarlle a don Iván, para que non sea un tipo de problema, se está en territorio nacional. Sí. Moi ben, bueno, pues entonces está en territorio nacional, non hai ningún problema, pode usted participar activamente no pleno, nas votacións. Sometemos entonces a votación o orzamento da Diputación Provincial de Lugo para o ano 2025. Votamos.
Votos emitidos 24, máis un telemático, a favor 12, máis ese voto telemático son 13, en contra 12, non hai abstencións, queda aprobado inicialmente o presuposto da Diputación. Compañeros do PSOE, por favor, quitai a este dictador de aquí, que está acabando co partido, que está acabando con todo, por favor. Nosotros queremos cargos, non compromisos, porque os compromisos eran os remanentes do ano pasado 1.600.000 euros e aquí estamos. E dirigímonos aquí, señora Carmela, os derechos. Desaloxe, por favor. Un solato de 300.000 euros foi a Diputación. Quen levou 300.000 euros do Concello de Becerreá foi a Diputación, que lle na técnica diso. Iso non se pode sancionar esta xente. Eu me temo que se debe dir. Señores de Seguridade, desaloxen o público, por favor, para poder continuar co pleno normal. Desaloxen a todos, por favor. Despois desta lamentable actuación, como sempre, auspiciada polo Partido Popular, así que estou convencido que se volverá en contra, señora Mejide, non lle quepa ninguna duda. Non lle quepa ninguna duda. A mí non me preocupa porque é un invento seu, igual que o levaron ao Parlamento de Galicia. E por primeira vez na historia o Grupo Popular os meteu na sala de reunións do Grupo Popular. Iso xa é pa nota. Cando vexa o presidente da Xunta, que o verei algún día, seguro, yo recordarei se ese é o partido que el quere e ese é o respeto institucional que el quere. Iso nunca había ocurrido no Parlamento de Galicia. Fíxese vostedes. E como ben dixo doña Carmela, aquí a única compromiso que hubo en algún momento, están aí en hemeroteca, foi da Xunta de Galicia. E non o cumpliu. Tiña que pedirlle á Xunta, preguntarlle á Xunta por que non o cumpliu. Os demás vamos a cumplilo, non se preocupe. Pero os tempos legales, non cos seus atropellos. Porque se usted lle dice ao señor Refrén, vicepresidente da institución, que desconoce a legalidade, vostede moito tampouco. Todos teremos lagunas, pero vostede moito tampouco. É bo que se recolla a propia normativa da Xunta sobre a apertura de residencias, a propia normativa da Xunta. E mire cales son os pasos para abrila. E despois fale. E tamén xa lle digo, este espectáculo algún día vai acabar. Ou ben por moto propio, ou ben porque este equipo de goberno tomará as medidas oportunas dentro da lei. Pero o espectáculo, o circo que monta o Partido Popular, xa lle digo que vai rematar. E vostede é amparador polo menos de eso, porque vostede saliu a falar con estes señores máis dunha vez afora e a animalos. Incluso chegou a falar
vostede chegou a falar cos de seguridade que vostede non é quen para darlle ordenes aos de seguridade e incluso chegou a chamar á policía local. Fíxese vostede se é vostede o instrumentador de todo isto. Así que, señora Mejide, de verdad, as cousas empezan dunha maneira e acaban de outra. Non lle quepa a menor dúda. Non lle quepa a menor dúda. Pero, bueno, oiga, allá apenas. Moi libre usted. Estamos en democracia. Pero hai unhas formas institucionales que hai que agardar. E se un non sabe estar, o mellor que pode facer é como os seus antecesores, que xa lle chegará, non se preocupe, tamén lle vai chegar. Bueno, pasamos ao seguinte punto do día, que é o punto número 5, proposta de Goberno da Diputación de Lugo reclamando a apertura do matadoiro de Sarria. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castos Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Pablo Rivera. Moitas grazas, señor presidente, señoras e señores deputados. Moitas comidas, moitas viaxes e moitos chalecos ten que levar pagados o Partido Popular para que, aínda votando en contra dos orzamentos que posibilitan a apertura de BCRA, a xente se poña como se pon. Pero, bueno, o tempo quita e das razóns e o compromiso segue a ser firme, como moi ben lle trasladou o presidente a miña compañeira Carmela. Desgraciadamente non é así o da Xunta de Galicia. Indo o núcleo desta proposta de goberno que teremos hoxe aquí, tamén isto é defender o rural, por riba de todo, por riba das ideoloxías e das siglas, é unha cuestión fundamentalmente de principios. O que pasa é que só defendemos o rural para o que nos convén. É apoiar o sector agrogandeiro, é loitar por o futuro dos pequenos productores, esencialmente de toda unha comarca como é a comarca de Sarria, que é a base fundamental da nosa economía na que me inclúo. E non veño aquí facer un discurso baleiro como que acaba de facer vostede, señora Meijide, ou buscar culpables, inda que habelos hailos, todos sabemos quenes son os principais culpables. O que quero é falar de feitos e, sobre todo, poñer riba de mesa nesta proposta de goberno certas solucións, porque, como moi ben saberán vostedes, señores do Partido Popular, o matadoiro de Sarria, dende o 26 de agosto, está pechado, só se abriu fai 5 días, de maneira transitoria, ou eso di o seu alcalde, como consecuencia, fundamentalmente, dunha mala xestión por parte do Concello dende fai anos, que supón un monto total dunha débeda de entre 150 e 200.000 euros. Esa xestión, evidentemente, non foi boa, foi un auténtico despropósito, presuntas irregularidades, presuntos ingresos sin control, transportistas traballando sen contrato, e a bola foi medrando ata que, bueno, pois, eso está na más da xusticia, que é a que ten que asumir, a quen teña que asumir as responsabilidades, pois que as asuma. Pero aquí hai que preguntarnos varias cousas. Por exemplo, que pasa se o matadoiro segue pechado? Pois pasa que hai 232 granxas no Concello de Sarria, máis de 950 en toda a comarca, que van a ter que levar ou a seguir levando o seu ganado a matadoiros de outros municipios. Isto vai supoñer máis custos, menos competitividade e, dende logo, un golpe directo á economía local. Porque o pecho de matadoiro non afecta só aos produtores, tamén afecta as carnicerías, os talleres cárnicos, en última instancia, como decía, a todos os consumidores. E, mentres tanto, pois, temos que ver anuncios da Xunta de Galicia, sempre xogando esa ambigüedade, donde a conselleira de Medio Rural di que están abertos a colaborar, pero engaden a clásica condición sempre cando o Concello presente un proxecto económico sólido. E pregúntome que fixo a Xunta para garantir que ese proxecto se poida presentar, porque a Xunta presume tanto de facer o rural, pero leva moitísimos anos cruzada de brazos ante ese abandono, ante as presuntas irregularidades detectadas e ante unha situación que era un segredo a voces. E non nos enganemos, a Xunta ten unha vez máis competencias neste sector, ou polo menos así as manifestou, cando menos, co alcalde de Mondoñedo. E, dende logo, os veciños e veciñas de Sarria non son menos cos de Mondoñedo. E se se compromete pa Mondoñedo, pois esperemos que tamén faga o mismo con Sarria. Por iso, dunha ou doutra maneira, as cuestións que plantexamos nesta proposta de goberno son moi claras. Por un lado, ao Concello de Sarria, que deixe de buscar excusas e suma as súas responsabilidades,
que presente dunha vez por todas o proxecto económico sólido e viable que tanto pide a Xunta de Galicia, que non o esconda. Non se pode exixir axuda, iso é certo, sen poñer un mínimo de orde na casa. E a Xunta de Galicia, que deixe de poñer condicións imposibles e cumpra co seu compromiso de financiar a reapertura do matadoiro. Estamos falando de aproximadamente 280.000 euros, unha cantidade que para a Consellería de Medio Rural parece bastante, para o Goberno autonómico parece bastante razonable. Non é a primeira vez que a Xunta segue este patrón. Sempre hai un problema no rural, a Xunta agarda, espera aí agochadiña, pon condicións, deixa que o tempo pase, pois vémolo co das axudas do miño que se debatiron aquí, os retrasos no pago da PAC, a ratatoupa, non hai solucións a este tipo de cuestións e por eso cada día que pasa o tempo corre, o matadoiro chegue pechado e o rural, pois, evidentemente, sigue a pedir forza. Isto, pois, os dixeron, pois, máis de 400 persoas o pasado 14 de novembro, gandeiros, consumidores, reclamando esa reapertura do matadoiro. E remato, como dicía Castelao, o que están sempre sentados non saben o que custa manterse de pé. Pois ben, os nosos gandeiros levan anos en pé, loitando contra as dificultades e agora tócanos a nós estar á altura. Por eso pido un apoio unánime a esta proposta de goberno. Moitas gracias. Moitas gracias, don Pablo. Por o Grupo Popular ten a palabra don Héctor Corujo. Moitas gracias, señor presidente, e moi bons días a todos. Un saludo específico especial a nosa compañera Carmen José, ex diputada e anterior compañera. Pois ben, esta proposta de goberno que se trae a colación trata dunha situación coñecida dende hai moito tempo. Hai unha mala xestión endémica provocada polos diferentes gobernos de esquerdas que tivo Sarria nos últimos anos. A realidade é que Sarria é unha comarca na que hai unha gran tradición cárnica e chacineira, e o matadoiro é fundamental para o bo funcionamento e a pervivencia do sector. A maiores, é evidente que os matadoiros son unha peza fundamental no sistema alimentario. Son instalacións básicas para que o traballo dos gandeiros poda valorizarse, é dicir, son unha peza básica para a industria cárnica e o comercio minorista. Unha infraestructura cun déficit coñecido de funcionamento que ano tras ano dá perdas. Hai carencia de xestión e desidia e abandono por parte do Concello de Sarria. E hai unha urxente necesidade de mellora nas instalacións, froito de anos de abandono. Falamos dun problema que afecta a Sarria, pero que, tal e como recoñeceu o propio vicepresidente desta institución, o señor Fren Castro, ramifícase a toda a comarca. En este escenario atopámonos cun déficit inasumible, cunha necesidade urxente de mellorar as instalacións e cun Concello de Sarria que miraba cara a outro lado mentras o matadoiro morría. Non debemos abordar cuestións como onde foi o diñeiro, as sombras de dúbida sobre a quen beneficiaba a mala xestión do matadoiro ou onde acabaron certas cantidades que desapareceron da contabilidade. O asunto está no xulgado e no Tribunal de Contas. Concordamos con vostedes, por tanto, no dito na exposición da súa proposta. O matadoiro de Sarria é unha infraestructura esencial para o tecido productivo non só do seu concello, senón de toda a comarca. A multitudinaria manifestación que percorreu as rúas da vila o 14 de novembro fala polas claras da importancia que ten esta infraestructura para os veciños da comarca. Nós imos apoiar esta proposta de goberno porque estamos de acordo no fondo da cuestión. Estamos ante unha infraestructura que presta un servizo aos veciños de Sarria e á súa comarca, e as administracións deben ser sensibles á realidade socioeconómica e apoiar e impulsar estas palancas de actividade. Dito isto, queremos precisar que se trata dunha proposta, polo menos no tocante ao segundo punto, absolutamente extemporánea e improcedente. Non ten sentido algún instar a Consellería de Medio Rural a cumprir o compromiso de subvencionar gran parte do investimento necesario para poñer en marcha o matadoiro de Sarria cando xa o ten feito públicamente e explícitamente, sendo, ademais, a primeira administración que se comprometeu a apoiar económicamente estas instalacións. A Consellería de Medio Rural, logo da xuntanza solicitada polo Concello de Sarria, o 8 de novembro, anunciou toda a axuda para solucionar o problema do matadoiro. O único que lle pediu a conselleira ao alcalde é un plan de viabilidade para cifrar de xeito correcto a axuda e ver o plan de futuro que ten o Concello para o matadoiro. Decía vostede ahora mesmo na súa intervención que a Xunta poñía condicións imposibles. Quer dizer, condicións imposibles foi pedirlle, dígame usted como quere sacar adiante o matadoiro, dígame usted que proxecto ten e aí vai a ter o apoio da Xunta. Como pouco pareceme bastante razonable. Comentaba tamén que estaba a Xunta agochada. Bueno, foi a primeira en salir á palestra ofrecendo o apoio, por outra parte, totalmente merecido. No tocante ao primeiro punto da súa proposta, pídeselle, en primeiro lugar, dilixencia ao Concello de Sarria á hora de resolver a situación ante o malestar do sector
e, a continuación, que o antes posible presenta a Xunta de Galicia un proxecto de viabilidade para poder reanudar a actividade de forma definitiva e non con carácter transitorio. Pois ben, no tocante a esta primeira parte, volven a chegar tarde, dado que o matadoiro volve a estar en funcionamento, concretamente do día 20 de novembro, data na que o vicepresidente da Deputación, o señor Efrén Castro, citou nesta casa aos alcaldes da comarca de Sarria para anunciar o compromiso da Deputación de Lugo co matadoiro de Sarria e cuantificando en 50.000 euros. Non entendemos que exista a Xunta de Galicia a cumprir co seu compromiso, cuestión que, como dixen, é pública e notoria, estando á espera de que o Concello de Sarria presente un plan de viabilidade, que se insta ao Concello de Sarria a actuar de forma dilixente e áxil nun exercicio quizá pouco respetuoso coa autonomía municipal, e, sin embargo, a única cousa que debería ofrecer a Deputación, que é o seu apoio claro e explícito, nesta proposta non lle atoparon vostedes cabida, quedando esta cuestión nun anuncio de prensa despois dunha reunión. Polo tanto, o Grupo Popular propón a seguinte emenda de engádega. Instar ao Goberno Provincial da Diputación de Lugo a cumplir co compromiso de subvencionar o funcionamento do matadoiro de Sarria cunha aportación anual, tal e como se comprometeu o seu vicepresidente, señor Efrén Castro. Muchas gracias, señor Corujo. E agora, por o Grupo do BNG, ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Bueno, eu vou comenzar dicindo que non hai nada máis antidemocrático que reventar unha e outra vez un pleno democrático no que estamos todos aquí elexidos para debater cuestións políticas e orquestar movimentos que o rebenten sistemáticamente, pois é unha actitud claramente antidemocrática e claramente non aceptar as maiorías que salen dunhas eleccións. Por lo tanto, eu creo que cada un, que todos sabemos aquí a responsabilidade que pode ter cada un de que isto este pasando sistemáticamente, pois que mire se o que quere facer é reventar os plenos democráticos onde se fan propostas políticas e unhas gustan máis e outras gustan menos, ou queren traballar pola provincia dunha forma leal e democrática, porque eu creo que isto é unha imaxe, temos falado moitas veces do terreno embarrado e parece que algún, se temos un bo campo de fútbol, pois non lles gusta. Por lo tanto, eu creo que hai que poñer freno a isto e cada un que faga o que en conciencia considere. Ben, indo á moción. É evidente o peso que ten para unha comarca como a de Sarria o sector agrogandeiro. Eso, calquera dos meus compañeros que me procederon na intervención coincidimos, porque é algo evidente, os números sostentan e a propia historia da comarca, e tamén é evidente pois o problema que está a supoñer que o matadoiro municipal pois estivera pechado. Agora é certo que se abriu, pero cunhas condiciones. Eu creo que simplemente se abriu para que non houbera demasiada presión por as matanzas tradicionais, ou así dixeron que era temporal, pero é un dano que fai a comarca, primeiro os produtores de carne, tanto de bovino como de porcino, despois a industria cárnica e as carnicerías pequenas, pero tamén os consumidores, e aí estamos todas e todas, porque evidentemente se non poden matar en cercanía, vamos ter peor produto ou peor tratado e tamén máis caro, porque así o transmitían, algo que é de lógica, calquer carnicería, se lle sale máis cara a maquila, pois ten que repercutila no precio. Por lo tanto, é un problema que afecta, de hecho, o sector primario, pero afecta tamén a todos os consumidores da comarca de Sarria. Eu creo que é unha boa noticia que anunciar ao Grupo Popular que vai votar a favor, e ademais creo que daqui sale unha foto clara de que non hai excusas para que este en entredito a viabilidade dese matadoiro, porque hai varias patas que xa se comprometeron. A primeira, e sempre o fixeron público, é o propio sector, que dixo que está disposto a asumir unha subida razoable e con precios de mercado da maquila. Polo tanto, os propios afectados directamente tamén están dispostos a poñer da súa man. Despois, o compromiso da Diputación, que aínda que non temos competencias propias nesto, asumimos que é un matadoiro de ámbito comarcal
e estamos dispostos a colaborar nos gastos anuais, que falamos de 50.000 euros, pero que é un compromiso anual e, bueno, parece ser que a Xunta tamén se confirma nesa axuda, polo tanto, está a pelota no Concello de Sarria, porque con estas tres patas pois non fai falta facer grandes números nin ter un proxecto moi ambicioso porque che están dando todas as ferramentas para que este matadeiro se manteña no tempo e, ademais, eu creo que é bon que máis alá das discusiones políticas, pois que neste caso, por exemplo, pois estáse mostrando que todas as institucións pois vamos poñer aí o noso gran área. Polo tanto, eu creo que daqui o que ten que salir é unánimemente pois pedir ahora aos responsables, que é o Concello de Sarria, que non abandone o sector primario da comarca e que acepte esa axuda das dúas administracións e pois anuncie un proxecto viable, público e que siga a ser un servicio público, porque tamén é outro medo do sector que se convirta nun matadoiro comercial e que non dé cabida ás pequenas e medianas empresas da nosa comarca. Polo tanto, eu creo que é positivo que se chegue a este acordo e, bueno, ao mellor na segunda intervención, pero non quero entrar tampouco nas culpabilidades que falou aí o señor Corufo dos gobernos de esquerdas. Bueno, o Partido Popular xestionou durante moitos anos este matadoiro con errores iguales aos de outras administracións, o sea que aí tampouco cabe señalar só os gobernos de esquerdas. Moitas gracias. Señor Rivera, en segundo turno. Sí, efectivamente, pois dixo o señor Efrén que non quería falar, eu sí que o quería puntualizar, porque parece que aquí só gobernou a esquerda en Sarria. O señor García debería ser... Bueno, non se sabía moi ben de quen era ao principio, despois xa sabemos onde acabou, pero de esquerdas nunca foi, se non pregúntelle, a ver que lle dice. O mellor cambiou últimamente. Pero, a ver, eu creo que a proposta de goberno é clara. Volvemos ao de sempre. A proposta de goberno presentouse en tempo forma, con anterioridade ao anuncio que fixo o señor Efrén, e, dende logo, pois eu creo que é moi clara. É dicir, aquí pídenselle responsabilidades a dúas entidades que, bueno, sabemos o que teñen que facer. Non nos enganemos. Hai dúas administracións que teñen a máxima responsabilidade na resolución deste conflicto. Todos sabemos que o Concello anunciou a súa apertura, pero con un carácter eminentemente transitorio, o que supón que probablemente despois de Nadal todo isto volva a estar pechado en tanto en canto non se busca unha solución viable. E a Xunta de Galicia, pois eu non sei, a vostede o mellor non lle pasa, porque é dun Concello gobernado por o Partido Popular, pero que eu teño a fortuna de non selo neste caso, pois non me fío un pelo dos seus compromisos. Especificamente, cando, bueno, pois estou seguro que lle vai costar menos cumprir ese compromiso en Mondoñedo que en Sarria. Polo tanto, eu creo que hai que ser claros, hai que seguir apostando porque a Xunta de Galicia o faga de maneira fehaciente e que quede recollido pois evidentemente neste documento, porque despois de vos todes, para que non digan onde digo Diego, porque son bastante tendentes a facelo. Por a parte do Concello, pois evidentemente creo que non podemos seguir nesta tesitura de lavarse as mans constantemente. Hai que preguntarse que se fixo ata o momento para garantir unha xestión transparente, e a miña opinión é que absolutamente nada. Hai que deixar de marear a perdiz, hai que reabrir o matadoiro con condicións que garantan a viabilidade e a sostenibilidade do mesmo, sobre todo pensando nos principais produtores da comarca, e pois hai que sacar ese compromiso claro, pois neste caso tamén da Xunta de Galicia, para a posta en marcha dun servizo que é moi necesario de verdade nesa comarca, como digo, eminentemente ligada ao sector primario. O que está pasando pois é unha auténtica vergoña, pode cuestionar calquera dos puntos, pero eu creo que estamos en condicións de non cambiar ninguna coma, porque nin nos fiamos do carácter transitorio desa apertura do matadoiro por parte do Concello de Sarria, nin nos fiamos dese compromiso moi condicionado da Xunta de Galicia, e queremos que firmemente ese compromiso se establezca nesta proposta. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Segundo turno, señor Grujo. Moi ben, moitas gracias.
Eu non sei exactamente o punto no que se empezou a deteriorar ou hubo estas malas praxis no matadoiro de Sarria, pero sí é evidente que foi un increscendo, que nos últimos anos isto foi a pior e os últimos anos foron de gobernos de esquerdas, daí a miña afirmación anterior. A partir das últimas dúas intervencións, eu a única duda que teño é aceptan a emenda que lles estamos propoñendo? Porque dice ahora o señor Rivera non nos fiamos da Xunta de Galicia, non nos fiamos do que nos están dicindo, a pesar de que públicamente e explícitamente a conselleira manifestase o seu apoio a esta instalación. Nos aceptamos, é dicir, vamos a votar a favor da proposta, pero ustedes non van a votar, non van a admitir a nosa emenda de que se concrete explícitamente o apoio da Diputación de Lugo a este matadoiro. Quere isto decir de que o PSOE non avala esta proposta? Rematou. Rematei. Gracias. Como aí quedaba tempo, por eso lle pregunto. Moi ben, bueno, pois, don Efrén, segundo turno. Ben, sí, como decía o señor Rivera, nos imos deixar a proposta tal cual, entre outras cousas, porque, home, é unha cousa de lógica que unha proposta de goberno lle pida ao propio goberno da Deputación que cumpla un compromiso. O compromiso é claro e público, quero dicir, non hai ningunha dúbida de que o vamos cumplir, pero tampouco lle vexo sentido a que nunha proposta de goberno nos pidamos a nós mesmos que cumplamos a nosa palabra. Por aí, pero ningún tipo de duda. De feito, eu decía que creo que sale daqui un bo acordo, xa era público e pon unha vez máis, si cabe, máis presión no goberno local de Sarria, porque había esas tres patas e, ademais, xa dou por feito tamén o apoio da Xunta de Galiza nesta exposición, xa que, ademais, van votar aquí a favor, e eu que decía, tanto o esforzo que está disposto a facer o sector, sabendo que o prezo público que hasta agora había está fora de mercado, pero que tamén que exixen que o que se actualice este no mercado, o esforzo, e poño a Xunta de Galiza xa adiante para que non se enfaden, que me parece que se compromete a Xunta a facer esas inversións de modernización, e o esforzo que imos facer anualmente, sempre cando, e xa que falamos de condicións, o que lle expuxamos ao alcalde, e vostedes estaban na reunión, que sea un servicio público, porque xa les decía que hai tamén a preocupación no sector, según por que tipo de modelo se aposte, que quede un matadoiro, pero que non dé servicio nin ás pequenas explotacións, nin ás pequenas carnicerías, e seguramente tampouco os particulares. Polo tanto, nos mantemos o noso apoio sempre cando ese matadoiro siga a ser un matadoiro comarcal e que dé servizo ás persoas que está dando agora, e a máis, se cabe, pero que non abandone eso. Polo tanto, como lle decía ao principio, non nos ten sentido pedirnos a nós mesmos, porque non dudamos de nós mesmos, e máis cando non é unha proposta de partido, sino unha proposta de goberno, incluir, exixirnos a nós mesmos, parecenos un pouco un dislate, pero aí eu creo que é unha boa nova se isto sae adiante, e facer toda a forza posible para que o sector primario da comarca de Sarria non perda un servicio tan importante como este. Moitas gracias, don Efrén. El turno de peche, señor Rivera. Sí, pois nada, eu tamén sumome un pouco que dixo o señor vicepresidente. Evidentemente, eu creo que a proposta de goberno é clara. Aquí quen ten que cumprir é o Concello e a Xunta de Galicia, é o que está escrito na proposta, é o que se meteu con antelación. Vostedes, ao mellor, podían haber levado algunha moción ao respecto, non o fixeron, o vicepresidente asumiu o seu compromiso, pois eu creo que está todo máis que dito. O que se vota aquí é, por un lado, que o Concello de Sarria axilice dunha vez por todas a posta en marcha de maneira definitiva do matadoiro, que presente ese plan de viabilidade á Xunta de Galicia, e que unha vez presentado, a Xunta de Galicia se compromete, igual que fixo no caso do Concello de Mondoñedo, que esperemos que os veciños e veciñas da comarca de Sarria non sean menos que os veciños e veciñas da comarca de Mondoñedo, por o menos igual, a subvencionar parte da reformulación das infraestructuras dese matadoiro que son tan necesarias para a comarca de Sarria. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Sometemos a votación a iniciativa da proposta do Goberno. Votamos.
Votos emitidos 24, máis un voto telemático, por tanto 25. Non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 6, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta de Galicia que aprobe a delimitación do tramo Vilalba-Betanzos como integrante do Camiño Norte de Santiago de Compostela. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castro Salvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e leválo a pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra a dona Marisol Morandeira. Bo día, gracias, señor presidente. Esta moción é unha ocasión de comprobar como diverxen as reclamacións dos lucenses e a resposta da Xunta. Pasa en educación, en atención aos maiores, en asistencia sanitaria e pasa tamén en todo o relativo ao cuidado e posta en valor dos diferentes trazados do Camiño de Santiago que percorren a nosa provincia. A recuperación e posta en valor do Camiño de Santiago é un dos grandes éxitos colectivos da sociedade galega contemporánea, dende o traballo pioneiro das sociedades de amigos do Camiño, iniciado, por certo, na provincia de Lugo, ata a colaboración de persoas anónimas, o esforzo de investigadores, historiadores, etnógrafos, ecoloxistas ou arqueólogos ten permitido recuperar un dos grandes eixes vertebradores da cultura galega e da identidade europea. Este esforzo colectivo, como todos sabemos, levou o recoñecemento do Camiño francés como Patrimonio da Humanidade no ano 1993 e a unha ampliación no ano 2015, incluindo 4 rutas do norte, as rotas costeira, lebaniega, primitiva e interior vasco-rioxana. Por desgracia, o traballo da Administración galega non ten avanzado co mesmo dinamismo que a sociedade civil. A Xunta aposta máis pola propaganda do Xacobeo que polo cuidado do Camiño. Se repiten as exageracións, sempre estamos ante un Xacobeo récord, se prometen investimentos culturais que non se cumpren e logo no día a día se lles quere cargar aos concellos o mantemento, por exemplo, das sendas peonís do Camiño. Neste mesmo pleno teñese recollido reiteradas reclamacións de posta en valor do Camiño do Mar ou do Camiño de Inverno con escasa resposta da Xunta, pero non imos deixar de defender os nosos bens culturais. Neste sentido, queremos darlle un novo impulso a unha iniciativa que se ven desenvolvendo dende o ano 2017 a partir dun traballo de investigación publicado no Anuario Brigantino. Un traballo que xira alrededor do tramo Vilalba-Betanzos, do Camiño Norte orixinal, tamén chamado Camiño Real. O denominado Grupo de Amigos do Camiño Norte, tramo Vilalba-Betanzos, emprendeu as labores de recuperación desta ruta. Para iso, enviou toda a documentación pertinente ao Cabido da Catedral de Santiago e este sí que respondeu positivamente. En carta asinada por don Segundo Pérez López, delegado de Peregrinacións, o 15 de xullo de 2021, sinalando que, conforme a documentación presentada, e o correspondente estudo histórico, non cabe dúbida que este traxecto formaba parte do antigo Camiño Norte a Santiago de Compostela. Por el, os peregrinos que recorran ese tramo e que cumpran as condicións acostumadas e establecidas pola Oficina de Acollida de Peregrinos, concederáselles a Compostela como testemunha da súa peregrinación ao sepulcro do apóstolo Santiago. En outubro de 2021, o día 9, concretamente, reuníronse en Betanzos, eu tamén, os 8 alcaldes e alcaldesas dese tramo, 3 deles da provincia de Lugo, Vilalba, Xermadeg e Tiriz, asinando unha declaración favorable a promover as medidas necesarias para sinalizar e manter en bo estado o camiño, solicitando das entidades públicas, especialmente da Xunta de Galicia, o seu apoio e colaboración a fin de que culmine este proceso co recoñecemento oficial e co conseguinte integración na rede de camiños xacobeos. Estamos esperando aínda, non obtuvemos ningunha contestación. O Grupo de Amigos do Camiño do Norte, tramo Vilalba-Betanzos, deu un marxen de tempo para recibir achegas varias e solicitou á Fundación Luis Monteagudo a redacción dunha memoria do Camiño Norte de peregrinación a Santiago nese mesmo tramo. Esta memoria foi feita con todos os requisitos recollidos no decreto que regula as delimitacións dos distintos tramos do Camiño de Santiago.
A defensa do patrimonio cultural como elemento de valor en sí mesmo como factor de dinamización económica é un factor esencial do progreso para a nosa provincia. Por isto, sometemos a aprobación para que a Deputación Provincial solicite á Xunta de Galicia a aprobación dun decreto polo que se recoñeza a limitación do tramo Vilalba-Betanzos como integrante do Camiño Norte de Santiago, segundo resulta da memoria xustificativa. A toma en consideración tamén das restantes reclamacións formuladas alrededor do recoñecemento e posta en valor dos outros trazados do Camiño na provincia e a presentación dun plan de investimentos para condicionar todas as sendas do Camiño en términos municipais dos concellos da provincia, liberando así as facendas municipais dunha carga que non pode asumir e que en todo caso corresponde ás competencias da Consellería da Cultura. E se realmente defenden os veciños da provincia, da nosa provincia, o Grupo do PP entendo que votará a favor de todas estas reivindicacións. Grazas. Muchas gracias, dona Marisol. Polo Grupo do BNG ten agora a palabra dona Iria Castro. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas, compañeros deputados e demais asistentes. Ben, o Camiño de Santiago é un ben material e inmaterial de valor inimaginable para a sociedade galega e para todas e todos os peregrinos que camiñan por el dende hai séculos, mostrándonos que as diferentes vías de comunicación eran e son vías de comercio, cultura, historia e tradición. Na moción que presentan hoxe os compañeros e compañeras do PSOE traese a este pleno unha reivindicación que merece ser escoitada e aceptada. Trátase dunha proposta cun longo percorrido dende 2021 que partiu dunha proposta da sociedade civil do Grupo de Amigos do Camiño Norte e que posteriormente buscou con éxito o apoio dos alcaldes e alcaldesas deste tramo. Acadou os apoios de tanto o Concello de Vilalba como o Concello de Guitiriz e posteriormente tamén se sumou o Cabildo da Catedral de Santiago. Todo este esforzo seguiu sumando durante os últimos anos e finalmente a decisión está en mans do Goberno do PP na Xunta de Galiza, que ou vai a tramitación moi lenta ou paralizou esta delimitación. Eu entendo que as cousas nunha consellería, como as cousas aquí na Deputación, hai veces que non van ao ritmo que nos gustaría, pero non entendo moi ben a lentitude para levar a cabo o recoñecemento oficial desta variante cando se presentaron todos os documentos en tempo e forma de acordo á metodoloxía empregada en diferentes decretos que xa se utilizaron para delimitar diferentes tramos. Non entendo tampouco a lentitude para levar a cabo este recoñecemento se precisamente o Goberno do Partido Popular da Xunta enche o peito falando de que cada ano, como dicía a compañeira, hai un récord de peregrinos e fai exageracións. Pero a Xunta de Galiza non se preocupa tanto, por exemplo, da sustentabilidade no camiño, como, por exemplo, na xestión do lixo no mesmo, tampouco se preocupa pola salvagarda do medio natural, que é un dos principais atractivos do camiño, xa que non lle preocupa que unha macropasteira poida ameazar a contorna do camiño e repercutir nunha debacle turística para os concellos afectados, como pon de relevancia a Axencia Galega de Turismo no Plan Director dos Camiños 22-27. Ou tampouco hai un protocolo para violencias machistas no Camiño de Santiago, pero anuncian 40 millóns de euros para aumentar a seguridade nel. Cal? Supoño que será a viaria, pero aínda non hai ese protocolo de seguridade para milleiros de mulleres no Camiño. Non entendo a lentitude para levar a cabo este recoñecemento, cabo precisamente coa excusa do Xacobeo sobra diñeiro público para gastar en grupos de música nacionais e internacionais, pero non se fai un investimento de verdade nas industrias culturais do país que tanto gaba ese conselleiro de Cultura que os seus propios compañeiros tachan de incompetente e que cada ano destina menos investimento público a cultura e lingua. E por último, e para mencionar o último acordo desta moción, a Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galiza establece o seguinte no referente ao camiño. Refírese á protección, conservación, acrecentamento, difusión e fomento do patrimonio cultural de Galiza, de forma que sirva á cidadanía como unha ferramenta de cohesión social, desenvolvemento sostible e fundamento da identidade cultural do pobo galego. O título 6 integra nesta lei a regulación específica do réxime de protección dos camiños de Santiago. Corresponde á Comunidade Autónoma de Galiza a competencia exclusiva sobre o seu patrimonio cultural. As distintas administracións públicas cooperarán para que as competencias respectivas se exerzan conforme o establecido nesta lei. É dicir, o acondicionamento dos camiños de Santiago nos concellos debería ser xestionado pola Xunta, porque o camiño é unha competencia dela. Como, por exemplo, do traballo que fai a Xunta, xa o comentou a compañera Marisol Morandeira, poderíamos falar das sendas pionís que xa foron obxecto de debate neste pleno.
que non se me entenda mal, está moi ben, calquera construción das mesmas nos concellos por onde pasa o camiño sempre vai ser positiva. O malo é que cando se utilizan con fins partidistas e repártenas, como o di o señor Mejide moitas veces, que facemos nós entre os amiguetes. E ademais diso, unha vez que as fan o típico invita a Xunta e paga o Concello, xa que o mantemento corre a conta dos concellos, cando está estipulado na Lei de Patrimonio Cultural que as ten que manter a Xunta de Galiza. Grazas. Moitas gracias. Polo Grupo Popular, señor Mejide. Moitas gracias, presidente. Facendo simplemente unha mención moi breve á moción anterior, quedou claro que o señor Efrén non pinta moito. O vicepresidente da Deputación sí, pero non avalaron a proposta que vostede fixo públicamente, non se atreveron a avalala e ratificala hoxe no seu pleno. Por tanto, parece que hoxe volveu a marcar territorio o señor Tomé e o territorio ganou de novo e deixoulle no sitio. Igual ten que pagar do seu bolsillo os 50.000 euros eses que propuxo. Miren, evidentemente, naide pode cuestionar o apoio que temos dende este partido ao Camiño de Santiago. Ningún dos que estamos aquí, evidentemente, tampouco quen lles fala. Ademais, personalmente, son unha persona que casi podería dicir un namorado do Camiño. Fago en varias ocasións, fixeno en varias ocasións. Eu creo que recorrín case todos os que pasan pola provincia, varios ou casi todos os que pasan por Galicia e en varias ocasións. Por tanto, non podo mostrar máis que admiración hacia o Xacobeo e hacia o que trae para os nosos territorios. Concretamente en Lugo, como ben saben, temos o francés, o norte, o do inverno e o primitivo. Máis de 500 km de rutas xacobeas oficiais que son realmente un maná para os territorios polo que pasan. Nótase a importancia socioeconómica que teñen para eses territorios. O último ser recoñecido, como ben saben, é o de inverno, unha tramitación que durou moitos anos, evidentemente, que comezou nos 90 e que se levou ao proceso que chegou a bo fin sobre o ano 2015, se non recordo máis. E saben que este proceso é un proceso moi regrado, non é que o digamos nós, sino que está totalmente especificado. Saben que depende dun Consello Asesor do Camiño formado por 10 expertos. Saben que depende tamén do CSIC, das investigacións e dos informes que leve a cabo, e que para nada é unha decisión política nin a dedo, evidentemente, como se quixo facer aquí por parte do Goberno da Xunta, sino que é algo que, como digo, está absolutamente regrado. Na provincia de Lugo, como digo, coñecémolo ben. Igual que conocemos a importancia que ten para os municipios, que sería de Sarria, de Triacastela, de Portomarín, de Pedrafita, de Palas, de Baleira, por exemplo, que sería sin o Camiño e a importancia económica que ten para eles. Milleiros de persoas viven do Camiño de forma directa, hostelería, taxis, transportes, pero tamén de forma indirecta, construción, servicios de limpeza, supermercados, comercios de todo tipo. É un motor económico, sen dúbida, para a nosa provincia. E, evidentemente, recoñecer unha nova ruta para a nosa provincia sería excepcional. E, dende este grupo, estaríamos encantados de que fose así, e xa lle digo que seríamos os primeiros en apoiala, pero temos que ser responsables. Temos que ser responsables. Vou a copiar e facer miña unha frase, se me permite o presidente Tomé, non sei se a frase literal, pero sí o fondo da frase, que hai que ser prudentes e esperar o que digan os técnicos. Decía fai uns días relativo a unha iniciativa empresarial na nosa provincia e eu considero que ten razón. Hai que esperar a que os técnicos informen, evalúen a documentación presentada e cando digan sí, estaremos todos detrás para respaldalo. Nos primeiros, porque somos os primeiros interesados en que a nosa provincia teña outro recorrido máis, outro camiño máis recoñecido. Pero queremos ser responsables. Porque así están actuando tamén outras zonas da nosa provincia, que tamén citan na súa moción. Teño a miñas costas o alcalde das Nogais, coñezo de primeira mão o esforzo enorme que están facendo o Concello das Nogais, o de Pedrafita, o de Corgo, o de Baralla, o de Becerra, o de Lugo tamén, por declarar esa vía como unha vía oficial do Camiño de Santiago. E tamén están sendo pacientes e tamén están dando exemplo de esforzo, de paciencia e de calidade no traballo para recoñecer esa actitude. E eu, nesa situación, coñecendo dende o minuto 1 o esforzo que fan estes concellos que antes falábamos, falo neste caso, como ben saben, da Vía Cunin, tamén teño que ser responsable. Tamén temos que ser responsables e tamén temos que dicir que hai que deixar traballar os técnicos, que non teño dúbida de que o van a facer. E máis, incluso tuve a oportunidade de participar nunha das entrevistas que facían os membros do CSIC, como ben saben, para esa candidatura a Camiño de Santiago. Por tanto, todo o noso apoio tamén, pero coa responsabilidade de deixar traballar os técnicos.
E o que sí que nos doe un pouco é ver como califican nesta exposición de motivos de exaxeracións, como se cuestiona o traballo que se fai no camiño e as cifras que despois poderemos analizar na seguinte intervención, porque é cuestionar non o traballo da Xunta de Galicia, sino cuestionar o traballo de miles e miles de persoas vinculadas ao camiño, de asociacións, de empresarios, de autónomos, de persoas que dan a súa vida por poñer en valor o Camiño de Santiago e captar cada día máis peregrinos e que hoxe nesta moción pois parece que non se toman moi en serio. Moitas gracias. Gracias, don Antonio. Señora Morandeira, segundo turno. Bueno, nos tomámonos moi en serio o Camiño de Santiago, senón non estaríamos tan preocupados por eles. Quen parece que non está tan preocupado por todos os Camiños de Santiago é a Xunta de Galicia, que parece que ten unhas preferencias por unhos determinados trazados e por outros non, e iso vese claramente cando un o recorre. Si vostede, como di, fixo tantas veces os camiños de Santiago, as distintos trazados do Camiño de Santiago, seguro que tamén pode velo. Igual tamén non é que o faga solamente para ver como está, senón porque ten bastante de que arrepentirse. Tamén lle vai a servir para eso, non se preocupe. Bueno, eu sorprende moito que a Conselleira de Cultura, que é a que é encargada de manter os distintos trazados dos Camiños de Santiago, é o parente pobre no reparto dos orzamentos. No ano 2025 vai a dispoñer de 146 millóns de euros, un 1,04 dos orzamentos totais. É a Consellería con menos dotación orzamentaria e os galegos e galegas deberíamos de preguntarnos a onde camiñamos con un goberno que gasta máis en calquera consellería, por exemplo, de Presidencia, que na de Cultura. Na presentación dos orzamentos, o conselleiro sinalou que van a dedicar 22 millóns de euros para accións nos monumentos do Camiño, nas catedrais, no Panteón de Galegos Ilustres, bueno, en todos os monumentos. Unha cantidade que a simple vista parece exigua ante a cantidade e a calidade do patrimonio cultural a que se refire, en a que non se mencionan accións propias no trazado do Camiño. Seguro que o PP vai a querer que sexan os alcaldes os que se encarguen deses gastos. Esta institución, a Deputación, leva pelexando por poñer en valor os distintos trazados dos Camiños de Santiago dende que está ao frente este equipo de goberno. E a Xunta de Galicia non responde así. A Xunta de Galicia sempre fala de colaboración público-privada e gustalle moito. Eu, bueno, teño que decir que ao fío de poñer en valor, de intentar conseguir este trazado, creouse unha asociación de empresarios que se chama Nortevive, que incluye empresas dos distintos concellos que están afectados por este trazado. E, como ben di o señor Amejide, hai que deixar traballar aos técnicos, pero os técnicos que parece que levaban dende o ano 2022, que foi cando os concellos nos diriximos a eles sin traballar, parece que ao fío dunha reunión desta asociación coa directora xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia, parece que ahora sí van a remitir a documentación ao Instituto Padre Sarmiento, que é quen ten que facer a valoración. Eu alegrome moito de que, seña como seña, esa colaboración público-privada que ahora sí nos fagan caso e decidan enviálo, pero entendo que se os técnicos non o deron feito en 2 anos, como é posible que desde o día 12 de novembro que se fixo esa reunión, ahora sí, a semana pasada, se remitiu a documentación. Gracias. Muchas gracias, señora Morandeira. Doña Iria, segundo turno. Grazas, presidente. Bueno, eu alegrome de que parece que por unha vez estamos un pouco no mesmo barco, tanto os compañeros do Partido Popular como a nós, apoiando que finalmente se recoñeza esta delimitación deste trazado, e agardo que o transmitan, e agardo que isto poida resultar nunha aceleración deste proceso e se recoñeza canto antes. Eu tamén creo que hai que esperar a ver o que din os técnicos, entendo que todo está ben, pero a mí o que me gustaría falar é de competencias, porque falamos de competencias da Xunta, do mantemento dos Camiños de Santiago, e o terceiro punto desta moción vai por aí. Estamos falando de que o Plan Director do Camiño, dos Camiños de Santiago 2022-2027, plenamente en vigor, non contempla
En primeiro lugar, non contempla ningunha ampliación de tramo de ningún dos camiños incluídos nos acordos desta moción. E coincidirán comigo en que o aumento dos tramos non vai repercutir negativamente nos peregrinos que pasen por outras rutas consolidadas, e máis podería ser un aliciente para novos peregrinos. No mesmo caso está, por exemplo, a vía Cúnic, da que falou antes o señor Ameijide, pero que tampouco figura ningún plan de investimentos como que se lle solicita á Xunta de Galiza no terceiro punto. Sí que hai cantidades referidas ao investido en 2015-2022, pero bótase en falta a previsión de investimentos de conservación, acondicionamento e sinalización para os vindeiros anos en todos os camiños. De feito, na análise da AFO do devandito plan, a conservación e desenvolvemento dos camiños de Santiago vese como unha debilidade que facilmente a Xunta podería solucionar se creara un plan de investimentos en lugar de cargarllo todo os concellos. Falamos do de sempre, invitar a Xunta para uns concellos que xa están suficientemente sobrecargados. E vostedes, como non son capaces de exixirlles ao seu propio goberno da Xunta de Galiza que realice un investimento efectivo nos camiños de Santiago que pasan pola provincia e veñen a cargarlle o morto á Deputación, que, como xa leron nos orzamentos, está bastante cargada xa con outras competencias impropias que nos carga a Xunta. O único que se lle solicita nestes acordos é que, poñendo a súa parte, intenten acelerar o recoñecemento deste camiño e asuman as súas competencias presentando este plan de investimentos para os camiños. Moitas grazas. Moitas gracias, dona Iria. Don Antonio, segundo turno. Moitas gracias, presidente. Dona Iria, evidentemente vamos a pedir dilixencia e xestión á Xunta de Galicia, evidentemente como para calquera outro tramo, pero miren, recoñecía moi ben os compañeros do Partido Socialista que o 13 de novembro houbera unha reunión precisamente para este tema na propia Consellería, na Dirección Xeral de Patrimonio. E foi xusto o 13 de novembro de 2024, é dicir, hai 13 días, cando a asociación da que se falaba, a Asociación Norte Vive, presentou no Rexistro Electrónico da Xunta de Galicia un escrito en numerosa documentación anexa na que se solicitaba a declaración de Camiño Norte orixinal como Camiño de Santiago. Comprenderán que en 13 días todavía non está evaluada a documentación, porque 13 días igual un período demasiado curto para analizar toda esa documentación, xunto coa memoria realizada pola Fundación Monteagudo. Evidentemente, 13 días é algo pouco, pero bueno, evidentemente pediremoslle dilixencia. Xa lles digo que o anterior levou unha tramitación de bastante tempo. O último que se fixo, Camiño Inverno, pero bueno, algo máis de 13 días vai a levar, eso seguro. Pero nós, evidentemente, dende a nosa posición, como lle digo, de respeto a que traballen os técnicos, evidentemente gustaríanos que se declarase, pero neste caso vamos a ser respetuosos e vamos deixar os tempos. Por eso non estamos, vamos a absternos nesta moción porque entendemos que é a posición máis responsable. Igual que é o máis responsable cando nos están falando de mantemento. Non é que non lle vayamos a pedir a Xunta de Galicia, que a Xunta de Galicia xa o fai, dende Xacobeo. Deberíanos saber, e se percorresen os camiños e superan as empresas que están contratadas para mantemento desos camiños, pois probablemente tamén vostedes o poderían comprobar. Pero tamén ten responsabilidade dos concellos, evidentemente, porque moitos desas vías son vías municipais. E a propia Diputación de Lugo, que tamén moitas desas vías son propiedade ou titularidade, da Diputación Provincial de Lugo. Por tanto, tamén temos responsabilidades nesta administración. E se todos queremos velar polo camiño, pois velemos todos. Feixome gracia unha frase que dixo: dende que está ao frente este equipo de goberno preocupámonos polo camiño. Home, e os de antes non. Que quere dicir? Que o señor Besteiro, que o señor Campos non se preocuparon de impulsar o Camiño de Santiago? Entendo que tamén. O señor Cacharro xa o facía no seu día. Supoño que estes dous presidentes tamén o facían. Agardo que sí, e incluso espero que sí. Pero de verdade, prégolles que non banalicen o traballo de outras administracións e de outros profesionais vinculados ao camiño, de autónomos e de asociacións, de particulares, porque as cifras son realmente de éxito. Aínda que lles cuesta de coste recoñecelo. Por eso todos queren ter camiño nos seus municipios, porque é un éxito, porque de media está subindo cada ano un 7%. Este ano subiu un 7% relativo co anterior, de media, pero que hai camiños que están subindo un 42%. Por exemplo, o de Inverno está subindo un 37%, o Primitivo está subindo un 20% cada ano. Tan mal non o estará facendo a Xunta de Galicia na súa promoción do camiño. Se xan generosos, polo menos, en recoñecer eso. E despois, xa lle digo, o gallá teñamos vía Cúnic, Camiño Norte e moitas máis vías no noso territorio, porque as necesitamos e porque ali por onde pasan son unha riqueza. Gracias, señora Mejide. Turno de peche, señora Marisol.
Bueno, o camiño, ademais de promocionalo, hai que cuidalo e mantelo, que é moi importante. Pero, mire, entendo que eso que eu fixe mención á reunión porque sabía que vostede a iba a mencionar tamén. Pero, mire, voulle enseñar. Moción do Concello de Guitiriz comigo á frente, maio 2022. Remitiuse a mesma documentación que levaron o outro día a esa reunión, esa asociación a que eu fixen mención. Vese que, dependendo de quen presenta as cousas na Xunta de Galicia, danse máis prisa que outros. Firmada 17 de maio de 2022, máis de 2 anos. Evidentemente, en 12 días non se vai a facer o que non se fixo en 2 anos. O que me pregunto eu é por que non se empezou a facer ese traballo fai máis de 2 anos cando os concellos interesados mandaron esta mesma moción coa documentación correspondente á Xunta de Galicia. Eso tamén terán que explicalo. Pois nada, eu alégrome moito de que lles interese o camiño e que lles interese algo máis que lucir en algún momento da súa vida política a todos os cargos do PP a chaqueta que pon Xacobeo. Aí é onde teñen que demostrarlo. Moitas gracias, doña Marisol. Sometemos a votación esta proposta do Grupo Socialista sobre o Camiño de Santiago entre Betanzos e Guitiriz. Votamos. Votos emitidos 24, máis un voto telemático, que, por tanto, suman 12 a favor e o telemático 13. Non hai votos en contra, 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta proposta. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do BNG para instar a Xunta de Galicia a garantir o servicio de pediatría nos concellos de Cospeito, Castro de Rei e Outeiro de Rei. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castro Salvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda e tamina favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra dona Iria Castro. Grazas, presidente. Temos que volver de novo a poñer o foco na atención primaria e desta vez na pediatría do rural. O mes pasado xa comentamos brevemente que as familias de preto 1000 crianzas de Castro de Rei, Cospeito e Outeiro de Rei estaban sen pediatra e todos os señores do PP, os seus alcaldes incluídos, votaron en contra de medidas para mellorar a vida de todas e todos os seus veciños. Hoxe centrámonos neste caso porque é de actualidade, pero temos que lembrar que en abril o foco puxose na pediatría de Guitiriz, Begonte e Rábade, que quedaban sen pediatra porque non había persoal de sustitución para cubrir unha baixa da persoa titular do servizo. Pero se nos retrotraemos, en novembro e decembro de 2023 pasou o mesmo en Sarria. De 2 prazas de pediatría, unha pediu o traslado para outro destino, ficou a outra pediatra e cando esta última pediu unha baixa, o conto de sempre, o Sergas non ten persoal para sustitucións. A pregunta é ata cando imos seguir así, porque ven aí o Nadal, despois virá o verán, e os e as profesionais da medicina quererán coller vacacións como é normal. Que pasará na maioría dos centros médicos do rural? A resposta xa sabemos, o Sergas non ten persoal para sustitucións. Hoxe, como xa dixen, facémonos eco das protestas das familias ás que o PP deixa sen servizos. Este mesmo domingo, de feito, houve unha manifestación. Pero nós non andamos petando nas portas de ninguén, señor Balado, que xa lle vexo que me vai dicir. Foron vostedes quen obrigaron as familias a sair. Foron vostedes quen as deixaron sen pediatra e tiveron que sair á rúa para demandar os seus dereitos máis básicos. Falamos do micro, pero vayamos agora aos datos macro. A atención primaria galega conta con 325 prazas de pediatría, mas unha parte significativa delas permanecen vacantes durante todo o ano e outras cúbrense por persoal non especializado. 85 concellos quedaron sen pediatra en 2004 e xa son 194. Segundo os datos do IGE de marzo, Galiza perdeu 80 profesionais entre o ano 2004 e 2023, diminuindo o número de pediatras que había en Galiza nos centros de saúde en 19,8%. E, segundo datos do Sergas, tense incrementado dunha maneira considerable o índice de idade dos cadros de persoal de atención primaria. 80 pediatras en activo superan os 63 anos, é dicir, 25%. O Sergas ten dificultades para atopar profesionais para ocupar o 12% das plazas disponibles en toda a comunidade e as causas son múltiples. Pero hai unha primordial, a falta de incentivos para atraer a novos profesionais ao sector público, así como a dificultade para cubrir postos en áreas rurais ou menos poboadas debido ás condicións de traballo ofertadas. E isto ten a súa orixe nas políticas de recortes dos gobernos de Feijóo.
que durante anos non permitiu a contratación de novos profesionais e favoreceu a realización das horas extra, causando unha descompensación entre os e as novas profesionais que se incorporaban e os profesionais que están a piques de xubilarse. Probablemente me diga despois o señor Balado, xa que lle toca a él defender esta moción, que é un problema estrutural que pasa o mesmo en todo o Estado español, que non hai suficientes prazas MIR, que Pedro Sánchez, etcétera, etcétera. Pero certo é que vostede e todos son coñecedores de que nunca tantas prazas MIR se convocaron para Galiza e nunca tantas quedaron vacantes polas malas condicións que lles ofertan os profesionais da medicina. E, de feito, as profesionais de pediatría e outras moitas de atención primaria botan en falta que se tomen medidas para paliar isto e se busque un novo sistema que permita a chegada de novos médicos e médicas, un sistema que habería que implantar canto antes, dado que os tempos para a formación de residentes e as prazas que hai non permiten que se poidan incorporar moitos cada ano. E nas consultas de atención primaria e de pediatría, neste caso, onde se realizan as principais labores de prevención e detección precoz das enfermidades graves, cos nenos e nenas mediante diferentes programas ou mediante o mantemento do calendario de vacinación ao día. Moitas grazas. Moitas gracias, doña Iria. O Grupo Popular ten a palabra don Francisco Balado. Bon día a todos e todas. Gracias, presidente. Ben, pois nosotros, señora Castro, contrariamente ao que a vostede lle pareza, anunciamos o noso apoio a esta moción, porque nosotros entendemos que o servizo de pediatría é un servizo fundamental dentro da sanidade pública e, por suposto, nos nosos concellos tamén, xa que a moción concreta esta problemática nos 3 concellos de Castro de Rei, Cospeito e Outeiro de Rei, nos que, además de ser concellos rurais, pois hai que recoñecer que hai un número considerable de nenos e nenas. E, ademais, apoyámola porque somos coñecedores directos dos problemas que isto supón, ben porque o vimos vendo nas semanas pasadas, dende que a pediatra actual colleu a baixa por maternidade, unha baixa que se anticipa como unha baixa de longa duración, e ademais porque lle viñamos facendo seguimento a este problema dende que tivo lugar, empezou nas pasadas semanas. E, en segundo lugar, apoiámola porque antepoñemos os intereses dos veciños e veciñas aos intereses do partido. Contrariamente a como teñen feito vostedes en algunha ocasión neste pleno, e sobre todo no Parlamento galego, e decímolo porque a propósito de varias mocións que sobre sanidade viñeron aquí ou foron tamén ao Parlamento galego, puidemos ver como socialistas e nacionalistas sempre se negaron a reclamarlle ao Ministerio de Sanidade que asumira as súas competencias, como se o Ministerio de Sanidade non tivera competencias. Di vostede, anticipaba antes o que lle iba a contestar eu, pero o curioso de todo é que vostede fala contrariamente a como falan os seus compañeros nacionalistas vascos en materia sanitaria. Os nacionalistas vascos, por exemplo, reclamanlle ao Goberno Central, ao Ministerio de Sanidade, que convoque máis prazas MIR. Dicen que a sanidade, que é un problema, o problema da sanidade é un problema estrutural, e vostede dice todo o contrario, pero seguindo o que din os nacionalistas vascos tamén, os socialistas de Asturias din o mesmo que estou dicindo eu, que hai un problema estrutural de fondo na sanidade española, que non é só culpa das comunidades autónomas, e seguido así a cas 17 comunidades autónomas que integran o Estado español. Por lo tanto, será, señora Castro, que vostedes non teñen toda a razón que queren ter nesta materia. Pero, bueno, en calquera caso, o problema da falta de pediatras, igual que o problema da falta de médicos, é un problema que, como decimos, sucede e ocorre en todas as comunidades autónomas. Se un consulta a hemeroteca pode ver manifestacións por a falta de pediatras e por a falta de médicos de atención primaria en todas as comunidades autónomas. Insisto, só basta con consultar a hemeroteca. É unha constante e unha realidade. Por lo tanto, nós o que decimos é que, efectivamente, aínda apoiando esta moción, estamos ante un problema no que hai que falar de concurrencia de responsabilidades. Miren, vostedes saben perfectamente a competencia que ten o Ministerio de Sanidade, que é asignada por lei. Saben que o Ministerio de Sanidade é competente na formación de especialistas. Eso é algo que ninguén pode discutir, porque a lei así o establece. É responsable de tomar medidas extraordinarias relacionadas coas convocatorias MIR. É competente tamén para a autorización de unidades formativas, non son as comunidades autónomas. É evidente que sí, que as comunidades autónomas teñen
que organizar os cadros de personal, teñen que asumir os procesos de contratación dos especialistas que lle son acreditados e teñen que pagar aos médicos, eso sabémolo todos. Por lo tanto, cal é o contexto destes tres concellos? Bueno, pois o destes tres concellos actualmente é un contexto que responde á situación que ten a nosa comunidade autónoma. Hoxe en día está máis que demostrado que a Xunta de Galicia leva 7 anos ofertando o 100% das plazas formativas de medicina de familia e pediatría que se nos acreditan. Leva 7 anos ofertándoas todas. Contratou o 100% dos profesionais dispoñibles, pero as listas de contratación están a cero. Neso coincidiu vostede. Dixo a Xunta non ten médicos e pediatras para substituir. Por que non os ten? Pois non os ten porque efectivamente as súas listas de contratación están a cero. Como lle dixen, despois de ter ofertado durante os últimos anos o 100% das plazas de familia, de médicos de familia, de pediatras que se lle acreditaron e despois de ter contratado o 100% dos profesionais dispoñibles. Cando unha comunidade autónoma fixo as cousas como as fixo a Xunta de Galicia, é evidente que ten que entrar en xogo o seguinte no escalafón, que é o Ministerio de Sanidade. Por iso eu lle digo, señora Castro, que é o Ministerio de Sanidade o que ten que convocar máis plazas, non só para Galicia, eu non o digo para escurrir o bulto, non, para Galicia e para todas as comunidades autónomas, porque como vostede di, convocáronse moitas, pero non chegan, non son suficientes. Nada máis por esta... Moitas gracias, señor Balado. Por o Grupo Socialista ten a palabra dona Pilar García Porto. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Outra vez, Sanidade, señor Balado e señores do Partido Popular neste pleno ante as evidentes mostras de descontento que teñen os veciños e veciñas desta provincia con esta prestación do Servicio Básico de Saúde na nosa provincia. E eu, señor Balado, ante as súas declaracións, teño que preguntarlle abertamente se isto lles preocupa con rigor ou non, porque outras veces veu este mesmo asunto a pleno e xa non falo de outras cuestións en sanidade, pero sí de pediatría, e a señora doña Iria acaba de facer referencia a elas, cando falamos de Guitiriz, Begonte ou Rábade, cando se falou do problema en Sarria, cando se falou do problema coa pediatría en Monterroso, Taboada e Antas de Ulla e Palas de Rei, vostede non se pronunciou como hoxe, señor Balado. Defende usted os intereses dos veciños e das veciñas desta provincia ante a Xunta de Galicia ou defende os seus propios intereses como alcalde nesta ocasión, intentando minimizar o problema e logo botando pelota para arriba contra o Ministerio de Sanidade? Mire, voulle dicir unha cousa, o de pelota para arriba xa non cola, señor Balado, porque a Xunta de Galicia algo fixo mal cando a Facultade de Medicina de Santiago saca médicos cada ano con distintas especialidades e distintas formacións que prefieren optar noutras comunidades autónomas a facelo en Galicia. A fuga de talentos é evidente, señor Balado. Prefiren as condicións laborais e as condicións salariais doutras comunidades autónomas ás que lles está ofrecendo Galicia. Eso sí, o esforzo inversor en formalos facémolos galegos e galegas. Eles logo, lóxicamente, elixen o mellor camiño profesional para o seu futuro. E o problema estructural ao que vostede se refire non o imos a negar, pero é que Galicia, dentro de España, vai á cola. Algo está fallando, señor Balado. Que fan se non traballando noutras comunidades autónomas os profesionais que formamos en Galicia? Eu creo que isto, máis alá de tirar a pelota para o tellado dos demais, merece unha reflexión pola súa parte, aínda que hoxe veña con un tono aparentemente moito máis humilde, porque, claro, doille un pouco máis porque lle tocou de cerca. Miren, o certo é que día tras día os xornais enchen páxinas coas protestas polo descontento que hai coa sanidade pública galega, e é verdad que a Xunta de Galicia un ano máis anunciou eses orzamentos récord que non valen para garantizar os servizos públicos básicos no territorio, sobre todo, e vostede acaba de recoñecelo, nun territorio tan rural como é a nosa provincia, no que temos tanta necesidade pola dispersión de poboación e tamén en sanidade polo avellentamento da mesma. A xestión da Xunta de Galicia é mala, señor Balado, é mala, porque estabilizan e cronifican as carencias no rural. Iso é o que levan facendo desde que gobernan na Xunta de Galicia.
O único récord que está batindo non é o de inversións, o único récord que está batindo é o de protestas veciñais que necesitan e solicitan máis servicios sanitarios e de mellor calidade. En poucas cifras, porque fan falta poucas cifras para evidenciar a situación real. En Galicia hai 11.500 nenos e nenas que non teñen pediatra asignado. 11.500 sin pediatra. E o Sergas non é capaz de cubrir o 12% das plazas de pediatría da comunidade autónoma. Moitos vanse a traballar a outras comunidades autónomas, como lle dixen antes. E os pediatras que exercen, xa llo dixo Iria, teñen unha idade avanzada, preto da xubilación, e unha clara sobrecarga de traballo. Atenden de media a 754 nenos ou nenas por pediatra. Esta cifra, como vostedes poden ver, non é unha cifra que permita traballar con seriedade, con rigor a un pediatra cando ten que atender a 754 nenas e nenas. Esas son as cifras, xa lle dixen que non facían falta moitas, que resumen a situación da atención pediátrica en Galicia, unha situación que para vostedes, para o Partido Popular, pois non atepa remedios, porque non hai ninguna proposta, máis alá de dicir que alá o Ministerio que se compoña, que algo máis teñen que facer. Oiga, ustedes tamén gobernaron en Madrid, e non recordo eu tales convocatorias de plazas MIR cando gobernaban vostedes en Madrid, señor Valado. Algo estará fallando na súa xestión. Por certo, que o anterior xerente do Sergas xa nos dixo os lucenses que tiñamos que facernos a vivir sen pediatra nos povos rurais. Claro, esa é a resposta, señor Valado, e iso é o que interiorizamos. Gracias. Gracias, señora Porto. Dona Iria, segundo turno. Gracias, presidente. Bueno, alégrome moito o cambio de discurso do señor Valado, pero sospeito que o cambio de postura é sobre todo postureo. Porque o mes pasado tamén falamos desto e a súa postura, a súa intervención foi diametralmente oposta. E sobre todo porque a postura de hoxe, como dicía a compañera Pilar Porto, minimiza un problema moi grave. E tampouco mostrou a máis mínima consideración cando falamos aquí do peche do consultorio de Castro de Rei. Non sei como pode ser que hoxe cambiar así. E tamén digo, estaba vostede falando con outro ton, e despois sale vostede a falar dos nacionalistas vascos que hoxe non pintan nada aquí realmente. Mire, dice que o Sergas leva 7 anos ofertando todas as plazas. Non todas. Vamos falar un segundín do caso de Foz, porque en Foz hai un pediatra, ou unha pediatra para 1.035 nenos e nenas, sen contar tamén que atenden tamén a Alfocio Valadouro, porque hai máis de 10 anos que non contan cun pediatra. E esos son 250 nenos e nenas máis, pero que non contabilizan no cupo de Foz. E por que non o fan? Porque se o contabilizaran, terían que dotar legalmente dunha praza máis ao Servizo de Pediatría de Foz, e non o fan. Bueno, pois xa hai unha pequena triquiñuela que están utilizando para seguir castigando a eses nenos e nenas. E despois podemos falar de Cervo de Xove, que se xubilou unha pediatra e agora tende unha profesional de medicina familiar cun curso de capacitación, que non dubida das súas capacidades, pero é certo que non é unha especialista. Barreiros Mondoñedo de Lourenzá, que só teñen unha pediatra, e hai moitos nenos dos concellos do sur da provincia que teñen que ir xa a Monforte dende hai moitos anos. Miren, son unha cousiña máis para falar do cinismo do Partido Popular, e que non hai moitos os compañeros deputados e deputadas do BNG levaron a Comisión Quinta unha proposición non de lei para restituir o servizo de pediatría nos concellos de Castro de Rei, Cospeito e Outeiro de Rei. E o que pedían estas familias xa era pouco, é restituir o servizo dun pediatra que rote polos 3 concellos. E aínda así vostedes votaron non nesa Comisión Quinta. Votaron non dicindo que o servizo estaba perfectamente ben. Como pode ser isto? Como poden vir hoxe vostedes a este pleno? Eu entendo que é para quedar ben cos seus veciños e veciñas que, olle, por unha vez, non está mal que defendan os seus intereses, pero estaría ben que os defenderan de verdade. E que os defendan de verdade diante do xerente do Sergas, diante do conselleiro ou diante de quen teñan que facer para que este servizo siga adiante. Pouco máis, porque xa saben cales son as consecuencias de que estes centros de saúde queden sen pediatra. De feito, que pasou en Sarria, houve moitas nais e pais que levaron as cartillas dos seus fillos para Lugo. E iso é sempre unha derrota e unha perda para os concellos rurais, porque que leven os seus fillos para Lugo significa que é posible que tamén deixen o colexio nestes sitios e que así haxa unha perda de poboación e unha perda para os concellos rurais. Pouco máis. Acabarei no minuto final. Moitas grazas. Gracias, doña Iria. Señor Valado. Ben,
non botamos a pelota para arriba, señora García Porto. Nos falamos sempre igual. Eu creo que a miña argumentación en nome do meu grupo foi igual que a dos plenos anteriores. Eu levo anos dicindo, incluso referíndome ás legislaturas anteriores, que o problema da sanidade española é un problema estrutural, pero é que se dice o mesmo en todas as comunidades autónomas do noso país. Polo tanto, aquí non variamos o discurso. Se votamos a favor, moléstanse, oféndense. Se votamos en contra, despois de ter presentado unha emenda que é rexeitada, como foi a do caso do consultorio de Castro de Rei, que é lógico votar así, tamén se ofenden. Eu creo que a vostedes o que lles molesta é a presencia nosa. É o que lles molesta. É un exemplo do demócratas que son vostedes. E, ademais, vostedes sempre teñen un discurso caduco e obsoleto, que os médicos se van para fora, que cobran pouco. Está máis caduco ese discurso que pouco. Pero, bueno, a cuestión é que, señora Castro, nós como alcaldes dos 3 concellos estamos preocupados polos nosos servizos, sexa pediatría, sexa medicina, sexa calquera outro servizo. E somos coñecedores de que se non hai pediatra para cubrir a que está de baixa é porque nas listas de contratación, como dixemos antes, están a cero. Polo tanto, temos que buscar solucións. Cal é a solución que buscamos en semanas pasadas, logo das reunións que tivemos cos responsables da área sanitaria? Bueno, pois que a maior brevedade posible se puidera sustituir, se non hai pediatras, con un médico que é un médico especialista en puericultura, que é a solución que nos ofreceu o Servizo Galego de Saúde, que asistirá, pois, previsiblemente, un día á semana en cada un dos 3 concellos con unha enfermeira pediátrica. É a solución que nos ofreceu o Sergas, como decimos en semanas pasadas, e que poderá poñer en marcha nas vindeiras semanas. Pero é evidente, é un problema que entendemos. Queixase vostede de que cite aos nacionalistas vascos. É un exemplo que poñemos de como noutras comunidades autónomas hai estes mesmos problemas que se están a sufrir na sanidade galega. Eu creo que non é fora de lugar pois propoñer exemplos de outras autonomías nas que sucede este mesmo problema que sucede en Galicia para demostrar que efectivamente non estamos ante un problema exclusivo de mala xestión nunha comunidade autónoma en concreto como vostedes queren facer ver. E ademais hai unha cuestión. Mire, os nenos e nenas de Cospeito, de Castro de Rei e de Outeiro de Rei sempre tiveron garantida a asistencia sanitaria en todo momento gracias ao reforzo feito polos profesionais sanitarios, pero hai que recoñecer que calquera baixa para unha administración ou para unha institución ou para unha empresa é unha circunstancia allea, sobrevida, e efectivamente sempre implica levar a cabo unha reordenación en base aos recursos existentes, pero como xa lle dixemos dende o principio, se nas listas de contratación non hai pediatras, é imposible para Galicia ou para calquera outra comunidade autónoma sustituir con outro pediatra. Nada máis. Gracias. Muchas gracias, señor Balado. Señora Porto, segundo turno. Ben, señor Balado, vostede di que nin fala nin vota sempre igual e na frase seguinte di que a nós nos parece mal se votan a favor ou votan en contra. Vostede mesmo recoñece o seu cambio de opinión en función do que lle convén. Oxe, como lle toca no seu territorio, está de acordo, cando tocou noutros, pois non estaba. Esta é a realidade, aí están as actas dos plenos para comprobalo, non é unha cuestión que se me antoxe a min, nin moito menos. É a realidade, señor Balado, sei que non lle gusta que llo digan, pero é a realidade, non se ofenda, nin se crispe, nin se enfade, que estábamos levando isto con botono. Pasa que a vostede cando lle pica enfádase. Pois non se enfade, home, que esta é a realidade, é nada máis, non ten por que ofenderse. Mire, recoñece que hai un problema estrutural. Ben, pero dentro dese problema estrutural hai comunidades autónomas con diferentes comportamentos. E o comportamento de Galicia é especialmente preocupante pola fuga de talentos. Se vostedes non teñen pediatras ou non teñen outros profesionais para contratar nas listas, é por algo. Se os formamos e se van, é porque falla a carreira profesional, señor Balado. E non é culpa de Sánchez, nin é culpa do Ministerio, que fixa a maior convocatoria de plazas MIR que houve na historia. Por certo, que cando vostedes convocaban moitas menos e había que atallar o problema, adiantarse o problema que había, o señor Feijóo, presidente naquel momento, en Galicia, deixaba sin convocar 151 prazas MIR.
E daqueles polvos, estes lodos, do mal feito durante moitos anos, agora temos esta situación, porque formamos os mellores profesionais, non o poñemos ningún de nós en dúbida. Se se marchan é porque falla a carreira profesional. Teremos que incentivalos para que queiren quedar aquí. Terán vostedes que traballar en ver como fan dende a Xunta de Galicia para que todo ese talento formado en Galicia non se vai a traballar a outro lado, señor Valado. Ese é o esforzo no que teñen que traballar, se queren velar polos intereses de Galicia. Evidentemente, que hoxe parece que lle interesan, pero outras veces non tanto. Mire, se lle facemos un repaso rápido dos concellos da provincia de Lugo, teño que dicirlle que no último ano evidenciáronse problemas en atención primaria, en pediatría no 44% do total da poboación da provincia. O 44% da poboación da provincia ten atención primaria deficitaria nesta provincia. Se nos pasamos xa a falar a atención primaria e a pediatría na provincia de Lugo, especialmente graves, porque esa política de recortes durante moitos anos do Partido Popular na Xunta de Galicia de non cubrir as vacacións, nin as baixas, nin as xubilacións, agora tradúcense nunha falta de médicos. Non convocaban para non cubrir, para non gastar, para non invertir en sanidade. E ora xa non os temos, señor Valado. E isto non se recupera en 4, nin en 5, nin en 6 anos. Vostedes sábeno e teñen un problema, sobre todo no rural, que é moi preocupante, señor Valado. E en canto ao problema estructural de todos, eu voulle decir unha cousa. Mal de moitos, consuelo de tontos. Miremos polo noso e traballen de verdade desde onde teñen que facelo, que é a Xunta de Galicia. Gracias, señor Porto. Para rematar o debate, ten a palabra a señora Castro. Grazas, presidente. Só vou facer un pequeno apuntamento que falaba antes a señora Mejide da subida dos impostos. Ben, todos eses impostos pagan todos estes servizos. Nos defendemos a sanidade pública, todos nós, porque somos moi conscientes do que nos xogamos con ela, porque somos fillos e fillas dela e porque sabemos que só os servizos públicos son garantes dunha sociedade xusta, incluso na enfermidade. Pero o PP nin cumpre co pobo galego, nin cubre as plazas de pediatría, nin as de medicina familiar, nin as de psiquiatría. Eu agradezo hoxe que adianten o seu voto positivo e agradecería que adiantaran nun futuro tamén os votos positivos para calquera deste tipo de mocións. O que necesita a provincia é que vostedes se poñan a traballar a favor dela tamén na Xunta de Galiza e non veñen aquí a facer demandas. Está moi ben botarlle a pelota para arriba, como dicía antes, pero teñen que empezar a asumir que o PP na Xunta ten que empezar a gobernar e a xestionar, porque as competencias en sanidade son súas. Moitas grazas. Gracias, dona Iria. Pues sometemos a votación esta proposta do BNG. Votamos. Votos emitidos 24, máis un voto telemático, todos a favor, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 8, que é outra moción do BNG, para demandar a execución urxente das melloras previstas para o firme da Nacional 540. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castro Salvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, antes de entrar da moción, señora Meijide, eu a veces creo que nin atende no Pleno e que pensa que isto é un patio do colexio, porque si cree que por facer un chascarrillo dicindo que alguén me desautorizou vamos volver a tempos pasados, que seguro que a señora Candia dice o bonito que era cando deixaron por o chan a imaxen desta institución. Pois mire, eu xa hai moito tempo que pasei do parvulario, creo que o señor presidente tamén, e por esos comentarios pode seguir facéndos, pero como non busquen outra estrategia para chegar a este goberno, por aí van mal. Ben, pois traemos esta moción falando da Nacional 540, que xa se foi tratada aquí varias veces, porque van xa 10 meses que se procedeu a adxudicación para a reforma integral da Nacional 540, cun prazo de execución de 36 meses e, bueno, nese tempo xa se fixeron algunhas actuacións nas zoas que estaban peor, pero como non se fixo de maneira integral,
a realidade é que agora, incluso onde xa se actuou, se está volvendo a deteriorar, e as que non estaban tan deterioradas, pero aínda non se actuou, pois tamén volven a estar nunha situación francamente mala e co conseguinte perigo para todos os que transitan por esa vía, que é unha vía, como todas e todos coñecemos, pois moi importante nas cidades de Lugo e Ourense, e é unha arteria principal para gran parte dos que viven no sur desta provincia de Lugo, que ademais, se somos unha provincia que estamos discriminados en canto aos medios de comunicación, pois quizáis aínda están en peor situación o sur da provincia de Lugo. Polo tanto, nos creemos que é necesario exixirlle ao Goberno que actúe de urxencia. Como recoñecemos na propia moción, pois está adxudicado, pero pois estánse a retrasar moitos traballos e sigue a ser peligroso transitar por esa vía que ten moitísimo tráfico. Polo tanto, o que pedimos pois é que o Goberno do Estado execute de maneira urxente a reforma integral na Nacional 540 para garantir a seguridade para os usuarios e as usuarias. É unha moción sinxela, pero que nos están a reclamar pois moita xente que vive nesta zona e, polo tanto, buscamos o apoio dos diferentes grupos. Gracias, señor. Moitas gracias, don Efrén. Ben, polo Grupo Popular, ten agora a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Benvidos a esta preocupación pola Nacional 540. Benvidos, porque levamos uns cantos anos sufrindo un montón de veciños da provincia de Lugo. Non é desta semana, nin moito menos. Supoño que vostede coñecerá tamén a bastante xente, incluso algúns dos que estamos aquí, prácticamente algúns padecen incluso bastante máis que quen lles fala, bastante máis. É un risco para os condutores dende hai anos, non é ninguna novidade. Nos levamos esta moción a esta administración, a este salón de plenos, en varias ocasións. Levámoslo ao Parlamento de Galicia, levámoslo aos concellos especialmente os afectados, ao Congreso, ao Senado, levámoslo a todas as institucións. E, por desgracia, os seus socios de goberno, o Partido Socialista, porque son socios tamén, pois non fixeron moito, non fixeron moito. Por tanto, benvido. E a vostedes que tanto lles gustan as pancartas, tamén os votamos en falta, porque saben que se organizaron concentracións en numerosos municipios desta provincia, e tanto que lles gustan as pancartas, pois non estaban tampouco. Oiga, miren, aquí esta era en Chantada, pero hai moitas máis. Eu nesta estaba, pero hai moitas en as que tampouco puiden participar. Pero nas pancartas que non lles interesa, cando van en contra dos seus socios, non están. Non están, nesas pancartas non están. Só cando lles interesan, pero benvidos a esa proposición. Incluso vamos a facer un exercicio de imaginación. Vostedes imagínanse que pintasen algo en Madrid, que non o pintan, xa o sabemos, pero imaginémoslo. Imaginemos que vostede, a súa lideresa, non sei se vai a salir, reforzada co paripeste que teñen montado agora de varias candidaturas no BNG, pero miren, no 2020 reuninos Adriana e Ana. E sabe que acordaron para facer presidente a Pedro Sánchez? Pois miren, acordaron mellorar a red ferroviaria e modernizala, non se fixo. Rebaixar as peaxes, non se fixo. Garantir a continuidade da Alcoa. O señor Demetrio vai levar unha moción agora porque non se garantiu dende o Goberno Central. Modernizar e impulsar a rede de cercanías. Non se fixo. Poñer en valor e mellorar o FEBE. Non se fixo. De feito, en Asturias e en Cantabria non se paga e en Lugo sí. Mire que valen os seus pactos. Porque vostedes cando pactan para os demais, para Cataluña, para País Vasco, pero para Galicia non. Pero para Galicia non, porque despois desta foto veo outra, porque podes decir, oye, traicionanos a primeira vez e vamos a intentar enmendalo. Pero que veo outra foto. Mire, este creo que é o señor Rego e outro debe ser o señor Sánchez. Pero que ese día houve máis fotos, porque tamén estaba Ana Pontón, tamén estaba a señora Pontón con María Jesús Montero. E ainda teño outra máis, mire, a señora Pontón con Néstor Rego, con María Jesús Montero e co señor Besteiro. É que tamén estaba o señor Besteiro. Mismos compromisos. E saben cal foi o resultado? O mismo. Nada. Para Lugo, nada. Por tanto, desautorizárono hoxe neste salón de pleno, inda que lle moleste, desautorizaron o seu partido en Madrid cada vez que levantan a mão en favor de Cataluña e de País Vasco, de Galicia nunca, e desautorízano cada vez que están en calquera goberno co Partido Socialista. Son irrelevantes en Madrid e son irrelevantes nesta deputación. E hoxe quedou acreditado precisamente co seu anuncio que despois non foi avalado
por esta corporación. Por tanto, levantan a mão de forma gratuita, máis ben, contra os galegos, non a favor deles. E saben por que é importante a Nacional 540? Saben por que é importante? Pois porque é a única conexión que temos dende Lugo con Ourense se queremos ir á capital de Ourense. Ese é o primeiro motivo. Porque hoxe non teríamos que estar falando de se bachea, non se bachea ou se mellora a capa de rodadura da Nacional 540. Hoxe tiñamos que estar falando de se estaban rematadas ou non as obras da A56. Pero saben onde está? Na papelera. Na papelera que deberon usar o día que firmaron o pacto calquera destas fotiños que fixeron, onde debían estar todas esas fotos tamén, nesa mesma papelera. Pero a realidade é que hoxe nin hai a 56, nin hai unha nacional digna e segura para os condutores. A realidade é que esta é a única conexión que temos e que teremos coa alta velocidade na nosa provincia. E o señor Tomé, neste salón de plenos, dixo que a alta velocidade iba a chegar á nosa provincia. Pois, se quere alta velocidade o señor Tomé, non lle queda outra que ir a Ourense, porque sabe que a Lugo non vai a vir. Ele é o primeiro que o sabe. E sabe que mentiu neste salón de plenos cando decía que a media dos ferrocarriles iba a ser de 200 km por hora entre Lugo e Ourense, porque facía unha regla de 3 simple con os datos que non sei quen lle dera. A regla de 3 fixo ben, os datos deronllos mal, ou el quixo coller os datos que non era. Pero esta é a única conexión que imos ter. Por tanto, claro que vamos a votar a favor da súa moción. Unha pena que vostedes non a defendan cando pactan, levantan a mão en Madrid, pactan e fan fotiños cos representantes do Partido Socialista ou cando chegan a acordos nestas diputacións. Moitas gracias. Moitas gracias. Xa fará vostede arreglo de tres, non se preocupe. Moitas gracias, señor Amejide. Don Pablo Rivera, polo Grupo Socialista. Sí, é certo que as intervencións do señor Amejide son bastante previsibles, co cal tamén é previsible a miña resposta, pero vaya por diante que para o Partido Socialista as infraestructuras nesta provincia son fundamentais. Non temos ningún problema, evidentemente, en sumarnos a esta moción do Bloque Nacionalista Galego porque, no fondo, compartimos a necesidade de facelo desta maneira. Pero sí que é certo que se leva falando moito desta estrada, porque eu acórdome, ainda vendo así para preparala na hemeroteca, a primeira noticia que me saliu foi de Ramón Carballo. Vai aló, bon Ramón Carballo, cando era subdelegado do goberno, dicindo que iban a facer obras de mellora con Mariano Rajoy, que estaban para licitar. Bueno, pois esa licitación non se produciu. Ou vostede que fala tanto das pancartas, eu non sei se para chegar a pancarta de Chantada tuvo que pasar por esa rotonda de entrada, se foi desde Lugo, que xestiona a Xunta de Galicia, porque, bueno, a verdade é que dá bastante pena. Entón, claro, aquí só falamos dos demais, pero para chegar a algunhas estradas hai que pasar por algunhas estradas autonómicas que deixan bastante que desear. E non vexo un acto de recoñecemento da problemática como nós estamos facendo aquí, evidentemente unha problemática, non hai que escapar dela, hai que solucionala. E se algún partido solucionou ese problema ou está a solucionar, o Partido Socialista. Porque lle falo con datos. Vostede, como sempre, non deu ningún só dato do que se leva invertido nin o que fixo o Partido Popular, porque realmente non fixo nada. Na Nacional 540, en febreiro deste ano, o Ministerio de Transportes adicou a totalidade de 11 millóns de euros para a rehabilitación integral do firme de 68,9 kilómetros. Este é un investimento claro, cuantificable, publicado, demostrable, non como que fai vostede que non dar, repito, ningún só dato creíble. É unha actuación con carácter integral que vai afectar, tanto lle preocupa, evidentemente, a todos nos preocupa a seguridade e a calidade dunha estrada esencial. Segundo, tivemos información da propia xefa da Unidade de Estradas da Delegación do Goberno, confirmou que xa están rematados os tramos deteriorados de Guntín, de Portomarín e de Chantada, que eran os máis deteriorados, e que as obras continuarán tan pronto como a climatoloxía o permita. Hai un plazo de execución de 38 meses, como saberá, e se dá un enfoque integral a esa estrada. O que supón que, evidentemente, se vai actuar en cuestións de seguridade, en arcéns, en pintura, para que esa estrada, que a todos nos preocupa, repito, a todos nos preocupa, ojalá lles houbera preocupado a vostedes cando gobernaron durante unha década, porque as carreteras só se deterioran se non se fai nada nelas, que é o que vostedes non fixeron, e, bueno, pois,
Ahora aí está un carteliño e segundo pasa a Ponte Nova que lle pon o investimento do Ministerio de Transportes que ahora mismo está liderado por o señor Óscar Puente. Sale así por a Ponte Nova, ve unha pancarta ali moi grande, casi do nivel dos da Xunta, ese nivel ainda non chegamos, e pon 11 millóns de euros. Bueno, pois evidentemente todos queremos que as cousas vayan máis rápidas, pero sabemos as problemáticas que conleva todo isto, as dificultades para arranxala. Eu, sinceramente, quédome con ese compromiso que temos os socialistas na vertebración territorial, que é esencial e que levamos investidos desde o ano 2018, voulle volver a dar outro dato cuantificable, demostrable e transparente para todos, máis de 120 millóns de euros na rede de estradas estatais na provincia de Lugo. Isto, claro, comparámoslo co que fai a Xunta de Galicia por aí, porque, claro, vostede non pode ir á Ronda Leste, porque non a hai. Vostede non pode ir á variante da Costa Norte, porque non a hai. Claro, é normal que non poda ir, pero para chegar hai algunha estrada autonómica, como pode ser a do Caurel, que ahora mismo está como está tamén. E non vexo que fagan ese acto de humildade e de proposta constructiva que estou completamente seguro que nos apoyaríamos de boa gana, de que incluso estudiar que estradas, como lle presentou o presidente o señor Rueda, de titularidade provincial, poden ser perfectamente xestionadas por a comunidade autónoma, ou, bueno, ese tipo de cousas que me parecen interesantes, se fan unha oposición constructiva e non destructiva, empezar a falar de non sei cantas cousas, eu que o saiba, a intermodal, que aí sí que puxeron un cartel ben grande aí nesa rotonda, vostedes, se que é grande, se vese desde Láncara. Claro, que parece que eso é arte de maxia, e vostedes foron os que meteron nun caixón o tema da intermodal, e tuvemos que pagar ás empresas constructoras indemnizacións millonarias por eso. Que non se olviden deso nunca, señora Meijide. Son os culpables do gran retraso que sufre esta provincia, o Partido Popular. Gracias, señor Rivera. Don Efrén, segundo turno. Gracias, señor presidente. Ben, señora Meijide, eu pensei que xa non me iba a sorprender con vostede, pero moi nerviosos deben estar, porque non a moción para pedir o arreglo da Nacional 540, sacar aquí fotos da señora Pontón, eu xa sei que lles preocupa, pero, home, e despois minte, porque vostede o rigor é unha cousa que lle dá completamente igual. Nós, que gobernamos en moitas institucións, entre esta con o Partido Socialista, no Estado, non estamos no goberno, e iso sabe vostede cando dice, e sabe o calquer galego e galega. Fixemos 2 pactos de investiduras. E máis, estamos ben orgullosos, porque máis alá do nivel de cumplimento que o seguimos a reclamar nasquelas cousas que non cumpliron, hai 2 cousas que conseguimos. Unha, poñer a xenda galega encima do mapa, que fai o noso deputado e ningún dos deputados do Parlamento Popular, e outra, que xa sei que vostedes soñan con que o señor, con que vos e a ultradereita este no goberno. Eu xa sei que vostedes soñan con eso, pero evidentemente ningún cargo electo do BNG vai propiciar por acción ou omisión que haxa un goberno da ultradereita. Xa sei que vostedes soñan moito con eso e mandaron o seu presidente para Madrid con as eleccións xa ganadas, pero despois resulta que non lle deron as maiorías, e iso é a democracia. E a democracia, que un partido de esquerdas e nacionalista, pois evidentemente non vai propiciar un goberno da ultradereita. Eso, nin nos seus soños máis húmedos se vai ver. Pero despois, falando da moción, bueno, vostedes sacou aí unhas fotos, eu non sabía que íbamos presumir aquí de pancartas, o mellor nas manifestacións temos nos máis experiencia de defender os veciños, pero estive nalgúna na Nacional 540 na que non estaba vostede, o señor Néstor Rego levou varias iniciativas, levamos moito tempo defendendo eso. E é máis, xa o defendíamos cando gobernaba o Partido Popular no Estado, porque neso ten toda a razón o señor Rivera. Esa leva moito tempo mal, pero cando gobernaban vostedes tamén. E daquelas non se poñían detrás das pancartas, sino así. Por lo tanto, bueno, eu creo que este nerviosismo do Partido Popular de sacar os pactos de Madrid por pedir un arranxo que é máis que común, pero ademais son os pactos de que os únicos que se avergonzan son vostedes. E máis, nese acordo acordouse a quita da débeda da comunidade galega máis importante da historia, e vostedes prefiren pagala
que darlle unha victoria ao BNG e ao Partido Socialista. Vostedes prefiren que os galegos e as galegas pagaremos a débeda inteira. Eso é do que se lle olvidou falar. Olvidouse lle falar deso. Fíxese usted, se vostede tuvera un crédito e lle ven o banco, vamos lle perdonar o 30% deste crédito. Dice, non, eu pago todo. Pois eso é o que fixo o señor Rueda para seguir a estrategia madrileña en contra dos intereses galegos. Moitas gracias. Non é frente, señor Mejide. Pois non lle agradecerán o suficiente todas esas cousas que conseguiron en Madrid nas últimas eleccións. Mais ben agradeceronllos a outro, pero bueno, non vamos a entrar neso. Preocupación ninguna, señor Castro, preocupación non temos ninguna. Porque como vamos a estar preocupados de que o vicepresidente da Diputación, de que o Bloque Nacionalista Galego este cheo e pletórico do que conseguiron en Madrid, e o que conseguiron foron dúas cousas, acaba de decir. A primeira, poñer a xenda galega en Madrid, non sei moi ben o que é, non sei se que levaron un blog de notas ou algo para poñer ali, e o seguinte é que siga Pedro Sánchez na Moncloa. Son as dúas cousas que conseguiron, porque do tedo que firmaron a súa lideresa Ana Pontón, nada. Volvo a decir outra vez, nada. Non chegou nada para Galicia. Fala o señor Rivera de que somos os culpables do retraso. A ver, vamos a ser serios, Pablo. Somos dous partidos, o Partido Socialista e o Partido Popular. O Partido Socialista leva gobernando este país 10.066 días, concretamente. Os datos collinos dun periódico fai un par de días que me resultou chamativa esa conta. 10.066 días. E o Partido Popular 5.259. Home, algo de culpa poderemos ter todos, pero levan gobernando máis do doble de tempo este país. Supoño que algunha responsabilidade terán. De feito, levan casi 6 anos gobernando de forma nos últimos anos. Por tanto, algunha responsabilidade terán de que a Nacional 540 este absolutamente destrozada e sexa un perigo. Carteliños xa sei que saben poñer. O problema é que non fan obras, e o problema é que a Lugo non chegan. E o problema é que non vai a chegar a 540, non vai a chegar a 56 e tampouco a alta velocidade. Porque o señor Tomé dixo neste pleno que sí, que iban a chegar os trenes, que xa lle dixeran que iban a 200 km por hora, que íbamos a ter alta velocidade e tal, e mentiu. Ou lle mentiron ou mentiu. Non o sei, porque o mellor lle trasladaron mal a información. Pero hoxe temos que despertarnos cunha noticia na Voz de Galicia, que supoño que non poñerá en dúbida o presidente, que dirá que a reforma do tren de Lugo non estará hasta 2027, que tampouco fala de alta velocidade en ningún momento e que di que levan un retraso de varios anos moitas das obras. Supoño que isto non dirá que é mentira. A mesma Voz de Galicia, que lle dixo hai uns días, que mentres vostede decía que a velocidade media sería de 160 km por hora e que o traxecto duraría 45 minutos, había un informe, o cal xa eludimos nós, que a media de circulación non é 160, é 75, menos da mitade, señor Tomé. É dicir, que o tren AVE este que vostede ve é un tren Vespino, porque non vai a ir a outra velocidade. Por tanto, gustaríame que hoxe recoñeza que o mellor non vai tan rápido como vostede pensaba ese tren e que o mellor, pois, non vou decir que vostede mentiu, que firmemente creo que mentiu, senón que o mellor non lle trasladaron ben toda a información. Lugo necesita 540 a 56 e alta velocidade. E o BNG e o PSOE non lle van a traer esta provincia. Moitas gracias, señora Mejide. Moito vai ter que ratificar, Dios mío. Xa prefiero nin dicir, nin explicar, porque é terreno perdido, é tempo perdido. Eu acórdome, escoitaba vostede, acórdome cando un pequeno iba a un colegio e lle preguntou a un neno, mira, que tempo verbal es mamada mi dinero? Dice, tempo perdido, señorita. Pois o que vostede fai tamén é tempo perdido. Vamos co seguinte turno do Grupo Socialista, señor Rivera. Si, eu a verdade que estou feliz hoxe porque vexo que o señor Mejide vai facendo caso, utiliza algún dato, onde que sea unha foto periodística voulle a dar por boa. Evidentemente, pois, gobernamos para a fortuna deste país moitísimo máis tempo que o Partido Popular, senón Dios nos pillara confesado se o Partido Popular e o señor M. Rajoy tuvera que xestionar a pandemia, a guerra de Ucraína, o volcán da Palma e moitas cousas. Porque si, vostedes fixeron infraestructuras. É curioso, piñaseme a min ora a cabeza os viaductos do Castro. Debemos facer Pedro Sánchez tamén, esos que caeron.
Acórdanse? No, sí, fixemos, sí. Si voulle dicir eu quen fixo os viadutos do Castro. Un momentinho, señores, paren o tempo, por favor. Eu tiña un compañeiro que é seu, do Partido Popular, que é o actual presidente do Parlamento, cando presidía as comisións no Parlamento dicía non dialoguen. Pois eso, non dialoguen. Os te escoite, que agora toca aí falar a él. Moitas gracias. Continúe. Pois sí, ese é un claro exemplo do que fixo o Partido Popular. Yo que non fixo, volvo a repetir, miren na hemeroteca, nesa fonte periodística na que vostede buscou, e mira as declaracións do señor Carballo. Merecen atención, que se vai arreglar, que non sei que... E pois eu de sempre, vostede tamén é impreciso, dixo que era a única estrada por carretera a Ourense, a Nacional 540. Eu non sei se vostede conoce ben a geografía provincial, pero podes ir por máis sitios. Por certo, por un sitio que, levamos 15 anos e desdobraron 11 kilómetros. O mellor se anduvera máis rápido non se deterioraba tanto a Nacional 540 porque o tráfico se repartía entre as dúas. Bueno, pero esta é a súa maneira de actuar, señor Ameijide. A realidade que fala vostede de cartéis, sí, pero se eu busco, fagas exercicio, porque eu fíxeno outro día, Mariano Rajoy, ou M. Rajoy, que vostedes non saben o que é, M. Rajoy, Ana Pastor e Lugo, utiliza inteligencia artificial, non hai ni unha sola palabra que relacione a esos tres elementos que lle estou dicindo. Falar de Mariano Rajoy, falar de Ana Pastor e falar de Lugo é como ir a mear e non echar gotas, señora Meijide. Goberno máis nefasto para os intereses da provincia de Lugo que ese, e menos mal que eran galegos, que en contraposición temos o goberno de Pepe Blanco, que se pode demostrar os investimentos que deixou nesta cidade, todo o traballo que fixo, e fronte a eso, pois, unha intermodal sen facer, unha liña sin electrificar, e xa yo dixen 1000 veces, que os trens non poden vir por aire de momento, non poden vir por aire, que se non electrifico a liña, os trens non poden facer chuchú aquí na estación de Lugo. Entón, eu non sei en que mundo vive, pero claro, pois nesos 5.000 días que vostedes gobernaron, ou di que gobernaron, se electrificaran a liña, se non meteran un caixón a intermodal, se non caeran os viaductos do Castro que vostedes fixeron daquela maneira, ou outras miles de cousas, pois outro galo cantaría, señora Meijide. Así que, se vostedes tuveran desdobrado o corredor, pois ao mellor, pois teman as cousas de outra maneira, pero non é así, a realidade é a que é. Moitas gracias, señor Rivera. Rematou o seu tempo. Turno de peche. Señor Efrén. Grazas, señor presidente. Ben, señora Meijide, moi pouco lle preocupa a Nacional 540 porque falou de moitísimas cousas, moito do BNG, por sorte, iso que lle preocupamos, e moi pouco desta estrada, pero o que si é certo é que mentiu, porque, mire, vostedes, gracias ao acordo, había unha quitada de débeda moi importante que non a quixeron. O sea, prefieren a pagar que aceptaron a quitar unha débeda, que, por certo, pagámola máis caros galegos e galegas porque vostedes foron á banca en vez do Estado para esa débeda. Pero, ademais, é que se está a electrificar a liña Lugo-Ourense agora, e vostedes gobernaron moito tempo e non a electrificaron tampouco, non fixeron nada. Entón, podemos compartir en demandar o Estado cando gobernou o Partido Socialista, pero cando gobernaron vostedes abandonaron esta provincia máis que nadie. Entón, os discursos hai que mantelos incluso cando gobernan os seus en Madrid. Polo tanto, creemos que é unha vía moi importante e que ten que realizarse esas melloras de urxencia e por eso traíamos esta moción hoxe. Moitas gracias. Pois, rematado o debate, sometemos a votación esta proposta do BNG para arranxar o firme nacional 540. Votamos. Votos emitidos 24, máis un voto telemático. A favor 24, non hai votos en contra e abstencións. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 9, con a moción do Grupo Provincial Popular para reclamar ao Goberno de España medidas que contribúan á viabilidade da planta de Alcoa na Mariña. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, maioría, coa abstención do ilustrísimo señor presidente don José Tomé Roca e dos señores e señoras diputados e diputadas don Pablo Rivera Capón, don Francisco Cajoto Caserio e doña Marisol Morandeira,
Representantes do Grupo Provincial Socialista e da señora deputada Dona Ira Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde dictaminar favorablemente a moción presentada e leválo ao pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias, señor secretario. Para exponer esta moción ten a palabra don José Demetrio. Bos días, gracias, señor presidente, señores e señoras diputados. Vamos a tratar unha vez máis a situación da Alcoa, tristemente, porque a situación non mellorou e seguimos nun momento de preocupación para todos os habitantes da Mariña e para todos os habitantes da provincia. A importancia de Alcoa para a provincia está fora de toda dúbida, supón máis do 30%, ou supoñía máis do 30% do Produto Interior Bruto da provincia. A actividade de produción de aluminio foi declarada esencial, o que mantivo a fábrica aberta durante o COVID, e o aluminio é un metal estratégico, xa que é importante para moitos sectores económicos do país, tanto a produción, a industria do automóbil, a industria farmacéutica, o sector agroalimentario. A situación sigue sendo preocupante porque non temos un marco estratégico estable do precio da enerxía, que é fundamental para a produción desta fábrica, que non é considerada unha materia prima, senón é algo fundamental para que poda producir, e para iso é necesario un precio asequible, un precio do que dispoñen outros países europeos. É necesario ter un precio co que esta empresa poda competir igual de condicións como hai en Alemania, en Francia ou Noruega, sin ir máis lonxe. A importancia en canto ao emprego está fora de toda a dúbida. 2.000 empregos, tanto os 1.100 de forma directa da fábrica como máis de 700 das empresas auxiliares, danos máis de 2.000 empregos totais de forma directa en plantilla. Pero a maiores hai que sumar toda a economía indirecta no resto de sectores que xiran ao redor da Alcoa. Para a comarca da Mariña é fundamental. O precio da enerxía sigue sendo un problema e o Goberno de España foi incapaz de aprobar un marco enerxético que lle permita competir. Non temos un estatuto da industria electrointensiva que resolva este problema. Simplemente se fixo un parche e que non solucionou a situación de debilidade na que está a fábrica. Tampouco se desbloquearon os parques eólicos, a pesar de que durante a campaña electoral do ano pasado o propio señor Besteiro dixo que o problema estaba resolto, que os parques eólicos dependentes do Goberno central, os de máis de 50 megavatios, recuperarían os dereitos de conexión que perderan. Non é así e vemos que a día de hoxe o problema sigue sin resolver. Eses parques eólicos que tiñan firmadas PPAs Alcoa siguen bloqueados. Tampouco se aumentaron as cantidades de compensación por CO2. Seguimos á cola de Europa en esas cantidades, menos de 300 millóns de euros, cando a cuantía máxima que permite a Unión Europea supera os 850 millóns de euros. Co cal, o futuro da fábrica non está garantido, pero fai un mes aproximadamente, o 16 de outubro, Alcoa anunciou algo que pode ser unha salida, que é a entrada en xogo dun produtor enerxético, Ignis, e esa nova situación podería facer que a fábrica arrancara de novo, que empezara de novo a produción de aluminio na Mariña. Para isto é necesaria a implicación de todas as administracións e tamén dos traballadores. Pero, para eso, para evaluar esta nova situación, é necesaria a convocatoria da mesa de seguimento de Alcoa. Unha mesa de seguimento que o propio Goberno propuxo e que se tiña que reunir de forma trimestral. Pero vemos que no terceiro trimestre, que acabou o pasado mes de setembro, pois a mesa sigue sin convocar. Pedimos esa convocatoria de forma urxente e é unha das medidas que pedimos a través desta moción. Pedimos asimismo tamén o compromiso para a resolución dos problemas deses parques eólicos, tamén trasladar o noso apoio unánime a todos os traballadores e a todas as familias afectadas por esta paralización, que ven que o seu futuro pode estar seriamente comprometido, cumprir tamén e que a través de esa mesa de seguimento o Goberno que diga tamén si o que se lle require
en ese acordo por parte da Alcoa, xa que, en principio, o propio Ministro de Industria e o Secretario Xeral de Industria e o propio delegado do Goberno en Galicia dixeron que vían ben o acordo, pero non especificaron se van a cumplir o que pide a Alcoa do Goberno en ese acordo. Por eso consideramos imprescindible a convocatoria desa mesa de seguimento para que se aclaren todas as dúbidas que hai en torno a este novo acordo. Moitas gracias nesta primeira. Moitas gracias, señor Salgueiro. Polo grupo do BNG ten a palabra ahora a dona Iria Castro. Grazas, presidente. Ben, cando recibimos esta moción, vimos con pouca sorpresa que foi exactamente a mesma que se presentou por urxencia no pleno do mes pasado, pero que tamén é a mesma que presentaron o ano pasado, o 26 de decembro de 2023. Xa vimos no anterior pleno cal é a urxencia que teñen vostedes pola situación da Alcoa e xa se fixo saber nese pleno que de teren vostedes considerado o tema como urxente deberían o ter presentado en tempo e forma para que entrara dentro da orde do día. Debe ser que lles entra a urxencia a fin de ano, unha urxencia político-partidaria. A mesma urxencia que tiveron cando entraron no goberno do Estado en 1997 con Aznar como presidente para venderlle a factoría de San Cibrao aos americanos, ou máis ben regalárllela. Unha das primeiras medidas do goberno do PP de calado no ámbito industrial foi esa, regalarlle Alumina Aluminio aos americanos. Dito de outro xeito, privatizar Alumina Aluminio, que é como recollen isto os documentos oficiais. Privatización e privatizar, un verbo que sabe conxugar perfectamente ben o Partido Popular, dá igual que gobernen aquí ou cando gobernan en Madrid. A urxencia que teñen os traballadores e traballadoras de Alcoa, a urxencia que ten a comarca da Mariña, non se resolve repetindo a moción do mes pasado, nin do ano pasado, nin sacando unha foto, señora Mejide, que alcaldesa de Cervo, co alcalde de Xove, don Demetrio Salgueiro. Esa urxencia e esas palabras e eses problemas poden empezar a resolverse se se executan os acordos tomados por unanimidade no Congreso e no Parlamento de Galiza a instanzas do BNG, entre os que está a intervención pública de Alcoa. Nesta manifestación deste fin de semana e noutras moitas anteriores, todas as persoas que ali estaban berraban: sen industria non hai futuro, enerxía solución e a solución unha intervención. Estas consignas coreáronse en innumerables movilizacións a última este sábado, como acaba de dicir, e entre as que tamén estaba o señor Demetrio Salgueiro, entre outros políticos do Partido Popular da Mariña. Ben, pois, efectivamente, a solución está na aplicación real e efectiva destas consignas e témolo perfectamente explicado nos puntos da emenda que presentamos e que xa recibiron, porque aí falamos do futuro da industria, das solucións para o tema da enerxía, non só para Alcoa, senón para a industria en xeral, e falamos da participación tanto do Estado como da Xunta de Galiza. Estas dúas institucións deberían participar no Consello de Administración na porcentaxe necesaria dentro da fórmula de intervención que se considere máis acaída. O BNG vai seguir defendendo a intervención de Alcoa e pedindo a participación da mesma, da Xunta e do Estado. E por iso xa lles anunciamos que imos emendar tanto os orzamentos do Estado como os da Xunta neste sentido. Nos orzamentos da Xunta, que están en fase de tramitación, acabamos de presentar a correspondente emenda ao Estado de Gastos do proxecto de lei de orzamentos xerais da Comunidade Autónoma de Galiza e que leva o número 148 dirixida á Consellería de Economía e Industria encadrada nas seguintes referencias: sección 09, servicio 02, programa 732, concepto 7, denominación de crédito, participación da Xunta de Galiza na intervención de Alcoa, cantidade de 10.000 millóns de euros. E damosles todos estes datos da emenda para que os seus compañeiros e compañeras do Parlamento busquen entre as 516 parciais que vimos de presentar no Pazo do Hórreo e a voten a favor. Así que recórdenlle estes deputados e deputadas do PP de Lugo no Parlamento se realmente queren facer algo por manter os postos de traballo da factoría de Alcoa en San Cibrao. Se todos os grupos aquí presentes estivemos de acordo no Parlamento de Galiza e tamén votamos a favor no Congreso dos Deputados sobre as medidas urxentes que había que tomar ao respecto, aproveitemos hoxe para repetir ese acordo e trasladarlle aos traballadores e traballadoras da sociedade mariñá e a toda a provincia que remamos todos e todas no mesmo sentido. Por iso, propuxemos a emenda de sustitución que teñen todos e todas e podemos debatir se a aceptan. En caso de aceptala por completo, nos votaremos que sí nos votaremos que sí á moción. Moitas grazas. Gracias, dona Iria. Polo Grupo Socialista ten a palabra dona Pilar García Porto. Gracias de novo, señor presidente. Eu, a verdade é que esta mañá, cando viña camiño de Lugo, viña escoitando a radio, saiu o tema de Alcoa. E o certo é que houve
declaracións do delegado do Goberno que nós aquí queremos facer nosas tamén, porque evidentemente a preocupación polos traballadores e a nosa solidaridade con ela dende o Partido Socialista é o 100%, como foi sempre, por certo. Así que non teñan dúbida de que o Partido Socialista, ali onde este, tanto no Goberno como da Nación, como aquí en Lugo, en Santiago, onde nos toque estar, imos facer de novo, como fixemos sempre, o que poidamos para salvagardar estes empleos e a industria na Mariña, para defender a continuidade de Alcoa, os seus postos de traballo e a industrialización da Mariña. Escoitaba o delegado do Goberno, non escoitaba a ninguén da Xunta, escoitaba o representante dos traballadores e, precisamente, en alusión a esa convocatoria da mesa de seguimento, decía que da Xunta de Galicia o único, decía o representante dos traballadores, e fíxese ben, quen é, o que dicía. Dicía claramente que da Xunta de Galicia o único que tiñan era coñecemento de algúns anuncios na prensa, pero ni media palabra. Isto dixo hoxe a mañá o representante dos traballadores, que non coñecen opinión da Xunta de Galicia. Poden escoitar usted que eu non o invento. Aí está. Así que teremos que agardar a ver cal é o pronunciamento da Xunta de Galicia, porque novamente están escurrindo o bulto. En este pleno, sesión tras sesión, veñen con os asuntos nos que xa non resultan creíbles. Como lles decía doña Iria, isto repítese de plenos anteriores. E non resultan creíbles, eu entendo que para vostedes non é doado compaginar as órdenes da señora Candi, os intereses de Santiago e de Madrid, que aí neste tema tamén se entrecruzan, e ademais protexer e defender os intereses dos veciños, que don Demetrio seguramente é o que no fondo a vostede lle preocupa. Pero claro, a realidade é que, igual que non teñen credibilidade en educación ou en sanidade, por moito que queiran aparentala, non a poden ter neste tema, porque o único que foron facer a San Cibrao, a Alcoa, foi facer fotos, poñerse na foto, pero a hora de resolver, nada de nada. Mire, por certo, en relación a esa comisión, se tanto lles preocupa e tanto lle preocupa o Partido Popular, de verdad que non lles facía falta traelo nunha moción aquí, home, con levantar o teléfono e chamar á Consellería de Industria, e se non a convocan, que insten ao Goberno que convoquen, tiñano solucionado. Pero eso non o fan. Preferen vir aquí a facer populismo, repetir o mismo que fai uns meses e a intentar convencer de que é realmente o Partido Popular quen fai algo cando realmente non fan nada. Falan de que nesto tampouco teñen competencias. Ustedes en industria, dende a Xunta de Galicia, non teñen competencias tampouco. Realmente parece que non, o que son incompetentes, porque ata o día de hoxe non se lle coñece a ningún goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia un plan de industrialización para o noso país, moito menos para a nosa provincia. En Alcoa non son competentes. En Altri sí. Aí con anuncialo o señor Feijóo, todo decidido. En Altri son competentes, en Alcoa non. Isto van ter que explicar algún día, don Demetrio. Eu lamento que o papel que hoxe lle toca facer aquí, pero ou se está ou non se está. Eu recordo, señor Conde, cando era conselleiro, sentado na mesa para negociar coa empresa, metendo medo, dicindo que nunca vira as cousas tan mal e que Alcoa non tiña futuro. Aí tamén tiñan competencias para poñer encima do mapa un terreno oscuro non negro e pantanoso. Tamén lembramos a un presidente da Xunta, naquel momento soltando bravuconadas como fai agora en Madrid e dicindo que todo se iba a resolver cando el gañara as eleccións. Aí tamén tiña competencias o Partido Popular en materia de industria, señor Salgueiro. E lembramos tamén a un Partido Popular máis preocupado por desgastar o goberno que realmente polo futuro dos traballadores e o emprego na Mariña. Así anunciaban Altri na Mariña, despois, a antoxo de non sei que intereses, o cambiaron para a comarca da Ulloa. E lembramos que nunca responderon á petición que neste pleno trouxemos en varias ocasións a debate para realizar un plan industrial na provincia, especificamente na Mariña, que é a nosa zona, a nosa comarca máis industrializada e que ademais está afectada por un probable proceso de desindustrialización. Polo tanto, eu creo que temos que ser rigurosos. Vostedes, dende logo, teñen que ser máis rigurosos e empezar a pensar en facer alguna proposta en positivo e deixarse de embarrar, de engañar e de decir que non poden cando realmente teñen que facelo e de poñerlle deberes aos demais que realmente sí estamos implicados e comprometidos. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Señor Salgueiro, segundo turno.
Lamento o que se dixo aquí en algunha intervención porque o que nos fai ver é un profundo descoñecemento da situación e das competencias de cada un. Non? Vou empezar co BNG, que dice que a proposta é a mesma que no 2023, eu quero dicir que non a leo, porque as propostas de acordo non teñen nada que ver porque derivan de unha situación de outubro deste ano. Entón, evidentemente, non pode ser a mesma. Que a situación de Alcoa é a mesma, sí, porque no 23 estaba parada e agora sigue parada, precisamente por culpa do Goberno Central e por culpa do BNG tamén, porque o BNG hai que recordar que dentro do acordo de investidura de Pedro Sánchez o BNG unha das cousas era resolver o problema de Alcoa. Xa vemos, tamén era a P9, tamén era unha serie de acordos, bueno, xa se falou antes deles, pero non se cumpleu absolutamente ningún. Entón, a muleta do BNG cada vez é máis corta, non sei realmente o que fai, non? Pero o seu apoio a ese goberno foi para resolver o problema de Alcoa. Xa fora no seu día para abrir o dique norte, que se publicou moitísimo, bueno, aí está ainda como está. Pero bueno, para iso sirve o BNG tamén. Pero tamén dice regalar aos americanos, pero se lee a historia deste país, ve que isto xa empezou nun goberno de Felipe González, que as privatizacións empezaron aí da entrada de España na Unión Europea. Pero pero infórmese, leo ben. Xa estaba preparada esa venta. Antes, simplemente se acabou de executar, pero xa estaba preparada. Pero se vai ao diario dos Congresos dos Diputados, pode o ver, que están os acordos ali, non lle fai falta máis que leelos. Co cal é falso. Decir, executar o acordo do Congreso dos Diputados. Bueno, como di aquí na súa emenda, este acordo é de marzo do 24. Hai o acordo. Vostedes fixeron algo para que se cumplira, porque todo o que pide aquí é que están sin cumplir. E vostedes son socios do goberno. Que fan para que se cumpliran estes acordos logo que están aprobados no Congreso? Cumpleuse algún? Ningún deles. De que sirven? Está demostrado que os acordos que fai o BNG que non sirven para nada no goberno. Evidentemente son, como dicen en algunha ocasión, papel mollado, non valen para nada. Non teño inconveniente ningún en apoiar en que se incluya esta emenda, non como sustitución, sino como engádega. Non, como engádega por qué? Ou vostede considera que non é importante mostrar o apoio aos traballadores, porque os puntos de acordo son completamente diferentes. Os que van aquí na súa emenda xa foron presentados polo Partido Popular en varias ocasións tamén aquí. Entón, aceptámolos, pero como engádega, porque creo que é perfectamente compatible coa proposta de acordo que presentamos en esta moción. O apoio unánimo aos traballadores, reclamar a mesa de seguimento, que están reclamando os traballadores. Están reclamando. Poden ver a prensa de hoxe, o que di. É que o di o presidente do comité, que despois na última intervención, como vou ter un minuto, falarei desto que sale hoxe na prensa. E responderei tamén ao Partido Socialista. Pero a consignación é aumentar os fondos de CO2, que tamén vai no mesmo acordo, co cal non terían problema en apoialo, a autorización dos parques eólicos, só que iso non lle gusta moito, porque os parques eólicos apoianos aquí, apoian os traballadores, pero despois cando é as súas asociacións afines, denúncianos todos, para que non se faga ningún. Nada máis e moitas gracias. Seguirei na última. Gracias. Señora Porto, segundo turno. Gracias de novo, señor presidente. Eu creo que no tema de Alcoa todos estamos plenamente identificados, señor Demetrio. Os veciños e veciñas saben precisamente quen estivo dende o primeiro momento quen xogou con eles, con este tema. Eu non teño ninguna dúbida. Vostede fai aquí o seu papel como vostede fai aquí, o escoiteino con absoluta tranquilidade. Eu non sei que lles pasa hoxe, que nos segundos e nos terceiros turnos poñense vostedes nerviosos. En fin, todos tuvemos un papel e foi ben diferente. Non teñan ninguna dúbida, insisto, en que o Goberno vai estar defendendo os intereses dos traballadores e das traballadoras de Alcoa. Non teñan ninguna dúbida, porque se fixo sempre. Dende logo, nós non imos a facer populismo, non imos a xogar con eles, non os imos a engañar, non nos imos a poñer nunha foto para postureo, nin imos a defender unhos intereses que non sexan os deles mesmos. Por ese motivo, vostedes teñen que seguir traballando para acadar esas competencias que din que non teñen. Mire, eu queríalle dicir unha cousa que me chamou poderosamente a atención, que foi unha frase que dixo a nova conselleira, María Jesús Lorenzana, falando precisamente de Alcoa, e dicía o 5 de setembro: o futuro de Alcoa depende de Alcoa. Punto. Fin de la cita, que diría algún dos seus. O futuro de Alcoa depende de Alcoa. Home, eu creo que aquí todos nos temos que implicar, e dende logo non me parece nin medio serio que unha conselleira directamente diga isto, e senón esa conselleira de Industria
que deixe de estar na Consellería de Industria, que o seu presidente na Xunta desfaga a Consellería de Industria e pasemos a invertir os 374 millóns de euros que para algo terá a Consellería de Industria, pasemos a invertilos noutras cuestións e vostedes non son capaces de siquiera plantear un plan de industrialización para Galicia. Eso sí, xogan coa industria, en función dos intereses dos señores do Partido Popular. Xogan ca industria. Xogan ca industria, lévano facendo durante moito tempo e a verdade é que a xente, eu creo que algún día xa están empezando a darse conta, poñerán isto en riba da mesa e antepoñerano a outras cuestións. Miren, deberíamos de ser todos responsables. Eu aquí admiro o que fixo o Goberno de España, que recoñeceu certo retraso nas tramitacións e dixo que, ademais, eses parques eólicos que resultaran con eses retrasos iban a ter unha puntuación extraordinaria para favorecelos, non? Que fai a Xunta de Galicia? Outra vez, patada a pelota, poñela no tellado do outro e utilizalos a ustedes para vir aquí a facer algo que debería de ser tan sinxelo como mandatarios que son do seu partido, como é levantar o teléfono, chamar a Consellería de Industria, falar coa conselleira e dicirlle que tense que poñer a andar. Que se acabou, que vostedes teñen un interés real no territorio, pero teñen que demostralo. Non vale ser alcaldes nun momento e non selo noutro. Defenden os intereses do Partido Popular ou defenden os intereses da Mariña neste caso? Gracias, señora Porto. Turno de peche, don Demetrio. Perdón. É que me saltei o orden, creo, non? Saltei o orden. Bueno, é igual. Doña Iria, súa turno. Gracias, presidente. Moi ben. Bueno, mire, señor Demetrio, se falamos con propiedade, temos un acordo de investidura, non un acordo de goberno. E se falamos de competencias, don Demetrio, ao final vamos a ter o BNG, as competencias todas, a culpa é toda do BNG. Home, se a vostedes lles funciona durante determinado tempo, pois noraboa, pero todo o mundo sabe que é mentira. Mire, é normal que as traballadoras e traballadores do Alcoa loiten polo seu futuro. E de novo é a empresa quen xoga con eles e vostedes non están facendo nada. Falaba vostede dos altos custos de enerxía eléctrica, que son imprescindibles para a produción de aluminio, e aí ten razón. E por iso, onde o BNG sí que queremos apostar por ese marco de unha situación estable o precio de enerxía ca tarifa eléctrica galega. Porque somos unha provincia exportadora de enerxía que soportamos os custos medioambientais da produción sen recibir ningunha compensación. Regular un marco enerxético propio en que o custo de enerxía sexa menor para industrias e para consumidores é de xustiza. Ademais, entendendo a capacidade actual de xeración de megavatios das eléctricas coas que Alcoa ten suscrito PPAs, a potencia que teñen adxudicada e a exportación de enerxía fora de Galiza, as administracións teñen que actuar para axilizar a efectividade destas e así que o prezo das eléctricas non sexa unha excusa para a multinacional. E temos que apostar pola nacionalización de Alcoa. En primeiro lugar, nin o marco normativo galego, nin do Estado, nin o da Unión Europea impiden a intervención pública dunha industria estratéxica. De feito, na pasada legislatura, a Comisión de Industria aprobou 2 resolucións neste sentido, instando o Goberno a unha intervención temporal. O Goberno da Xunta e o do Estado teñen que buscar a fórmula de intervención na porcentaxe necesaria no Consello de Administración para garantir a continuidade do emprego na planta de San Cibrao e, por suposto, nas auxiliares. E, de feito, houve intervención con Celsa Atlantic ou Telefónica e en Italia un goberno pouco sospeitoso de ser bolivariano, como vostedes lle queiran chamar, tamén se interviu ArcelorMittal. Eu só lles digo que se poñan a traballar. Teñen unha Consellería de Industria da que dicen que non teñen competencias porque as competencias son do BNG. Entón, eu creo que se non a teñen, que deberían dicirlle á Conselleira de Industria que se poña a traballar e que intente facer algo por Alcoa. Con respecto a facer a emenda de engádega non de sustitución, sentímolo moito, pero non pasaremos por aí. O BNG sempre está de acordo e sempre vai estar detrás apoiando as traballadoras e traballadores de Alcoa. Non vamos a estar detrás de reivindicacións, non vamos a estar detrás de excusas do PP. Grazas. Moitas gracias, dona Iria, e disculpe alterar o orden de intervención. Ahora sí, señor Salgueiro. Realmente, a ver quen pode entender que se vote en contra a apoiar aos traballadores, simplemente porque pon apoiar directamente aos traballadores ou porque se pida ampliar a dotación dos fondos para CO2 ou que se pidan axudas igual que recibiron outras empresas no resto de España ou que se faiga a reunión da mesa de seguimento. Xa me dirán
que parte desa proposta de acordo non están de acordo, non lles gusta. Pero, bueno, quero rematar co que sae hoxe na prensa, porque moito se falou aquí do presidente do Comité de Empresa. Do Comité de Empresa, vou ler textualmente, porque é moi simpático. El presidente José Antonio Zan considera que tanto el Ministerio de Industria como el de Transición Ecológica están dando la espalda a los trabajadores en un momento crítico y extiende sus quejas hacia el PSOE gallego, lucense y local. En otra parte di, el actual ministro jamás se reunió ni se puso en contacto con nosotros y la secretaria de Estado no hace más que decir que va a convocar la mesa de seguimiento para la semana siguiente y así llevamos 3 meses. Este é o resumen, é o apoio do Goberno. Gracias, señor Salgueiro. Entonces, votamos nos seus términos a iniciativa, ¿no? Moi ben. Bueno, pues entonces, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 24, máis un voto telemático. A favor 12, en contra 13, non hai abstencións. Queda rexeitada a iniciativa do Partido Popular. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 10, outra moción do Grupo Popular para instar a Diputación de Lugo a reparar as vías da súa titularidade que se atopan nun estado intransitable nos concellos da zona sur da provincia. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, a cuestión do ilustrísimo señor Presidente, don José Tomé Roca, e os señores e señoras diputados e diputadas, don Pablo Rivera Capón, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira, representante do Grupo Provincial Socialista, e da señora diputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde ditaminar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para explicarnos a iniciativa ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Bueno, comezar dando a benvida a este salón de plenos que están como público os alcaldes de Bóveda, de Pantón, a voceira de Rivas de Sil, e darlles a benvida e o agradecemento por estar hoxe aquí. Señor Tomé, nesta provincia, vostede sabe que o principal problema para 66 dos 67 concellos probablemente sexa o estado da rede de estradas provincial. O principal problema vinculado á Diputación, evidentemente. Os orzamentos que se acaban de aprobar aquí tampouco van a solucionar ese problema, por desgracia, o galla que sí, pero non van a solucionar porque tampouco os van a executar. 4.217 kilómetros son os que teñen a rede de estradas desta provincia, que para vostedes parece que é un castigo, pero para nós é un orgullo, porque realmente gracias a gobernos do Partido Popular se construíron esos 4.217 kilómetros, se construíron cando había moitísimos menos recursos e se mantiñan en perfectas condicións con moitísimos menos recursos. Pero claro, agora nin hai mantemento, nin hai conservación, nin absolutamente nada. Chegou Besteiro, bueno, non era o mellor exemplo de mantemento, pero algo iba facendo. Algo foi facendo. Amplialo non, pero algo foi facendo. Chegou o señor Campos. O señor Campos, certo que tampouco é o mellor exemplo, pero é certo que si era xusto cando se actuaba nas estradas, porque non miraba o carné do alcalde, nin o carné dos veciños, nin o que votaban. Actuaba. Pero chegou vostede. Chegou o señor Tomé e esa rede que vertebraba toda a provincia pois xa empezou a tratarse de xeito diferenciado. Primeiro estaban as de Monforte e despois o resto. E polo camiño a veces arreglábase algunha das que era dun amigo seu. Bueno, pois, pero bueno, nin para herdar valen, é dicir, herdaron a mellor rede de estradas e nin para herdar foron capaces de mantelo. O abandono é, bueno, totalmente palpable e a discriminación é evidente e afecta, como lle decía antes, señor Tomé, a 66 dos 67 concellos. Probablemente porque ese concello que non ten problemas é o Conde de Lemos, o Condado de Lemos ou o Conde Tomé, pois pensa que os seus veciños non salen dali. Pensa que non teñen que ir as parroquias, os concellos do redor e que fora de Monforte non hai vida. Pero si hai vida, señor Tomé, fora de Monforte hai vida. E iso debería sabelo. Por que esta moción? Bueno, pois porque é a prova máis evidente da súa injustiza do trato cos concellos. E con este panorama, que poden agardar os veciños dos 66, dos 67 concellos que ten abandonado? Bueno, pouco poden agardar. Pouco poden agardar porque nin sequera ten nun estado mínimo e seguro as estradas que teñen os concellos do lado, é dicir, os veciños. Se nin sequera se molesta en arreglar os dos veciños,
como vai a ter ben toda a provincia. Por eso hoxe comenzamos tamén ca zona sur, porque é probablemente unha das que teñan un trato máis injusto. Probablemente o señor Tomeo, pois o mellor non sale demasiado de Monforte, non lle gusta, pero algún día terá que ir a Sober, porque dice que ten un embarcadoiro ali, terá que ir hasta ali e ir por esas estradas nas que están bastante mal. Dice o señor Rivera, xa me quere corregir, o embarcadoiro está, non vamos a entrar en límites en un conflicto de marcos, que xa tivemos unha vez aquí, pero terá que pasar por as estradas de Sober, porque evidentemente para chegar ali hai que pasar. Supoño que en algún momento irá ao Sabiñao, ou se non vai el, estou seguro que alguén do seu entorno. Algúnha vez irá a Rivas de Sil, algunha vez irá a Pobra, irá a Pantón, irá a Bóveda, supoño que en algún momento salirá de Monforte. Así que esta moción traémola por xustiza, por seguridade e por igualdade. E por eso a traemos e a defendemos hoxe aquí. E ademais por coherencia, porque se hai algo importante en política é a coherencia. E coherencia que terá que demostrar o Partido Socialista, que moitos dos seus representantes políticos en todos os concellos están apoiando estas reivindicacións. E por coherencia especialmente do BNG. Por coherencia do BNG porque anda presentando mocións, ali onde non goberna, pedindo o amarranxo das estradas da Deputación Provincial. O cal nos parece moi ben esta moción, por exemplo, de Bóveda. Está o alcalde ali arriba. Efectivamente, ten toda a razón o Bloque Nacionalista Galego de Bóveda cando pide o arranxo das estradas provinciais. Está no certo, ten toda a razón. Señor Castro, compañeros do BNG, espero e agardo que hoxe sean coherentes e hoxe votarán a favor desta moción, porque pide o mismo que os seus compañeros de Bóveda, os seus compañeros de Pantón e de moitos outros sitios da zona sur. Espero que sexan coherentes, porque do contrario demostrarán unha vez máis que aquí non están para defender os seus veciños, sino que están para claudicar e facer o que diga señor Castro, o que ten sentado según como se mira a súa dereita ou a súa esquerda. Non sei que referencia prefiere coller hoxe. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Mejide. De logo moito sufre usted comigo, E o que lle queda por sufrir. Moito lle queda por sufrir. E, desde logo, moito mente. Moito mente. Non se preocupe. Bueno, por o Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. A ver, o papel que fai, de verdade, que bon, que lle pon así ganas, pero, mire, recórdeme moitísimo, hai un momento, parecía un sketch do show de Truman, aquela maravillosa película, recordaba usted a Jim Carrey, usted está nun mundo paralelo e despois o resto estamos nun mundo real. Claro, porque isto que trae aquí, fala vostede de que están moi orgullosos de que o Partido Popular fixera os 4.217 kilómetros de estradas provinciais. E digo, home, antes de Cacharro estuvo Luis Cordeiro, antes de Luis Cordeiro, houve presidentes da época preconstitucional, algún camiño farían, ou digo, nos iba a facer todos o pobre Cacharro en paz descanse. Digo eu, é que, por favor, falla tonterías, di vostede. Despois tamén fala de ir ao embarcadoiro, bueno, pois que está precisamente en Monforte, e precisamente esa estrada non é, curiosamente, a que peor está. Feito, esa estrada está fantásticamente ben. Fala vostede de que todo vai para o sur, faltalle un pouco así o respeto dunha maneira graciosa, que a mí me fai gracia, o do conde de Lemos o presidente, e despois trae unha moción para reparar as carreteras no sur. É dicir, a ver, señora Mejide, este en vez do show de Truman é o show da fochanca. O sea, é o partido dos fochanqueiros, o Partido Popular. Porque se hai que buscar fochancas neste argumento, voulle explicar por que traen esta moción. A ver, presupostos. Vostede colleu o orzamento e dice, vou a mirar a mobilidade canto hai. E atópase con 27,3 millóns de euros. E dice, ostras, 27,3 millóns de euros, isto é o 21% do gasto da Deputación e supón, ponme mirar o do ano pasado, un 42% máis, xa que ando presuposto anduvo listo e para mirar os gastos correntes non recordo que era. E iso que supón o 100% máis que dende que o presidente Tomé está como presidente desta institución. Entón din, cuidado, que aquí algo vai pasar. Esa é a súa lectura. Entón vamos a ter unha moción para tratar de despistar a xente, desmontar a xente. Pero a realidade é que o orzamento se incrementa en mobilidade, é dicir, en infraestructuras, un 21%, é o que representa do total e se incrementa nese 42% que lle dicía.
Despois, ese argumento de que hai que meter máis para carreteras a facer un plan para o sur non se sostén por unha cuestión meramente matemática, de Barrio Sésamo. É dicir, se hai 130 millóns de euros e os 130 millóns están presupostados e orzamentados, dificilmente eu podo ter unha máquina de crear billetes. No show de Truman pode ser, pero na realidade as cousas sonlle moi distintas. Eso só denota que vostede nunca xestionou nada público, porque se o soupera, sabría que a proposta construtiva, pois, bueno, ao millor pedirlle á Xunta que arregle a carretera de Monforte a Castro Caldelas ou calquera carretera que está feita a un Cristo. Pois que hai que mellorar? Pois sí, xa hai que mellorar. Pero despois na segunda intervención xa lle farei un anuncio, que non o debería haber facer eu, pero deronme permiso e vou non facer eu, para que empece a preocuparse. E, claro, a súa política, pois vamos a ver a topar a fochanca máis grande. Van por aí, collen, hai un topo que lles filtra as cousas, ou aí no pasillo, ostra, hai un proxecto aí que vamos facer de arranxar a estrada, pois en As Nogais, en donde sea. Entón vai raudo e veloz, colocas ali na foto, saca foto, tamén a fai así con ángulo, non? É divertido, é dicir, eu despois a veces vou a algún sitio e miro, pero home, isto non está tan mal, entón buscan o ángulo perfecto para que a foto parezca que o autobús, que a pala, esas cousas que fan vostedes que non deixan de ser moi cómicas, para chamar a atención na época da comunicación e do populismo, está moi ben, pero despois, claro, os veciños tamén van por ali, eso de que xuntan os veciños, e despois resulta que todos ten carne do Partido Popular. Son veciños, sí, pero do Partido Popular, que non é o mesmo, que veciños en xeral. Entón, a mí produceme moita gracia todo eso. E claro, para chegar a moitas desas estradas provinciais as que vostede chega, pois hai que pasar por carreteras da Xunta. Hai carreteras da Xunta fatalísimas en Láncara, a de Momán as Pontes, a do Caurel, e deso nunca diu nada. Eu voto de menos unha moción do Partido Popular pois para pedirlle á Xunta que arregle esas cousiñas, porque vostedes só destinan o 0,1% dos orzamentos da Xunta a todo eso. E hai un exemplo, é dicir, por exemplo, Orán Bóveda, que saben que se vai a arreglar, foron ali correndo, e é un concello do PP, non pasa nada, pois que nos critican que só facemos cousas donde gobernamos nós, ojalá a Xunta fixera o mismo que fai esta Diputación nos concellos donde non goberna, porque sería fantástico, e así, pois, bueno, pois ese show da fochanga que prosiga, a min faime gracia, e lle digo que a veces vou a comprobar, e eu, pero isto non pode ser así, porque se así estamos fatal, aquí vai haber un accidente. Pois hai moitas veces non teñen razón, e cando as teñes, pois habrá que darllas. Pero que este politiqueo barato, pois eu esperaba algo máis elaborado, a verdade. Entón non me motiva moito. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Por o grupo do BNG, ten a palabra a dona Iria Castro. Gracias, presidente. Bueno, saudar tamén os alcaldes que están hoxe presentes. Ben, eu estive repasando este ano de plenos, porque con todo o que falamos de estradas, a verdade non me lembraba se xa presentaran unha moción sobre elas ou se só foran rogos e preguntas, e xa presentaran unha moción. Xaneiro de 2024, máis ou menos a mesma moción de hoxe, pero era en xeral, non era só centrada nas estradas do sur. Defendía o compañeiro José Ángel Santos e falaba de esperanza, do mal estado das estradas en sí, e propoñía un plan de mantemento integral. Pero naquel pleno, que defendera aquí Pablo Rivera tamén, demostrarase que non fixeran ninguna proposta a tempo para os orzamentos. E é certo que este ano van a tempo. Este ano si viñeron en novembro para o pleno dos orzamentos e fixeron propostas, o famoso documento das 50 medidas para o orzamento da Deputación. Pero o que pasa é que a moción do ano pasado trocearon. Agora trouxeron esta das estradas do sur para que lles dé para outra de estradas da Mariña, outra de estradas da Ulloa, outra de estradas da Montaña, e así xa teñen o traballo feito para os seguintes plenos. E teño que dicirles que os acordos son ben básicos. Primeiro, porque xa se están cumplindo. Analizar o estado das estradas provinciais, o seu paso polos municipios, xa se fai. Eu son a primeira en recoñecer que non todo está perfecto, é certo, e asumimos os erros, e igual que haxa algunhas estradas que vayan máis lentas. E despois tamén piden, no segundo punto, dotar de maior orzamento as partidas orzamentarias dirixidas á reparación e mantemento. Desexo concedido. Aumentouse o orzamento para a mobilidade, xa o dixo o compañeiro Pablo Rivera, un 21% máis. Sempre se actúa nas estradas baixo criterios de necesidade. Eu podría acabar a miña intervención aquí, pero no BNG tomámonos moi en serio as demandas da veciñanza. Ollo, que non sempre coinciden cas demandas do PP. E, de feito, por eso está ben que os compañeiros e compañeras do BNG en diferentes concellos defendan o que necesita a veciñanza. Se pretendía avergonzarnos enseñando esa moción do Concello de Bóveda, pois non nos avergonza, porque cada un dos nosos concellos temos que facer o que nos pide a veciñanza. E somos conscientes que hai moito que mellorar.
Vostedes teñen información, son vostedes mesmos que teñen información de todo o que se aproba nas xuntas de goberno, se ven cada obra que se fai. Falaba vostede dos 4.000 kilómetros de estradas herdadas, de cacharro dos anteriores. Iso sí que é unha herdanza recibida, pero se presumen tanto dela porque a Xunta non asume algunhas estradas provinciais que poderían ser claramente de competencia da Xunta. Por que non as asumen, si tan orgullosos están delas? E así poderían deixarnos máis orzamento para dedicalo a outras competencias que sí que temos, porque xa sabemos que vostedes son especialistas en cargarlle á Deputación as competencias da Xunta. Por exemplo, falemos do plan de Deputación, que uns días lle gusta ao señor Ameijido e outros días non, dependendo do día que teña. Pero ben deitan os alcaldes que ten aquí a bancada popular deles, porque se teñen que confiar no Fondo de Cooperación Local, van aviados. Porque o Fondo de Cooperación Local o que reparte entre os concellos é pírrico. Que máis? A rede de centros de atención a maiores, do que xa falamos. Van 11 millóns neste orzamento, xa que a Xunta non dota de residencias públicas o rural, dotámolas nós. E que vamos ter que acabar poñendo centros de saúde porque o PP está desmantelando a sanidade en toda a provincia. Que máis queren da Deputación? Que máis queren? Que máis competencias nos queren pasar? Eu creo que o que teñen que facer é demandar melloras en sanidade ou en educación e traballar a favor da provincia, porque critican que o desenvolvemento da provincia estea fundamentalmente unido ao estado das estradas provinciais, e é totalmente falso. O desenvolvemento da provincia está unido a ter medios e servizos básicos que vostedes recortan todos os días. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Segundo turno, señora Meijide. Moitas gracias, presidente. Voulle coller prestado unha frase, dona Iria, que dixo antes: todo o mundo sabe quen é quen, e hoxe van a demostrar nesta moción, porque precisamente o que pedimos hoxe aquí é o que piden os seus compañeiros en outros concellos. Vexo que cando pisan a moqueta se lles cambian as prioridades. Incluso o señor Castro, porque o señor Efrén hoxe probablemente non que levar esta moción porque votou a favor de pedir o arranxo das estradas da Diputación en Sarria, pero aquí como vicepresidente, cando pisas moqueta cambia a mentalidade. Cando pisas esta moqueta azul vaiche modificando un pouco os pensamentos. Bueno, xa notei en máis ocasións, pero esta é outra proba máis. Facíame gracia ao señor Rivera, porque a verdade que é simpático cando se pon a falar así, en plan monólogo, ten certa gracia, ademais sabe que no personal aprecio. E hasta me facía gracia comparativa do show de Truman, porque acórdanse que o show de Truman era unha cúpula cerrada de cristal, que probablemente o mellor podemos facer un paralelismo con Monforte, porque precisamente como funciona Monforte, unha cúpula cerrada na que dentro deso está todo ben, pero fora deso todo abandonado, e iso é evidente. Gústame ese símil que utilizou o señor Rivera, porque é verdade. Bueno, despois ten un problema de oído, porque dixo, eu en ningún momento dixen que foran todas construídas por cacharro, pero vostede, como ten esa obsesión na cabeza, pois probablemente o mellor se lle quedou enredado. Pero deixoume de facer gracia cando dixo unha cousa, porque é unha cousa torticera, unha cousa peligrosa que dixo o seu señor Rivera. Dixo, había veciños e veciños do PP. E é moi peligroso que un diputado provincial do Partido Socialista diferencie entre veciños e veciños do PP. Porque acabo hoxe de reconocer en acta, e constará ademais en acta, que hai veciños de primeira e de segunda. Para o señor Rivera, para o Partido Socialista e para o BNG, de primeira e de segunda, e que os da segunda non lle valen. Levamos moito tempo dicindo, pero hoxe o señor Rivera traicionoulle o subconsciente. E os veciños de Pantón, os veciños de Ribas de Sil, os veciños de Bóveda, os veciños de tantos e tantos concellos parece que son de segunda, porque a vostede hai veciños e veciños do PP. Non lle vale, ten que catalogalos. Queremos ir á censura. Pero mentres, oiga, eu invitolle a que recorran a provincia, invitolle que vayan a Bóveda, miren, poden ir a Bóveda e ver como non hai ningún metro de asfalto en algunha das súas estradas. Se queren, poden acercarse tamén hasta Pantón, está o alcalde, que en moitos dos seus concellos, en algún dos seus concellos, non pode entrar o camión de basura polo estado das estradas provinciais. Invítolle que se acerque hasta ali. Vaya, seguro que o alcalde está encantado de enseñarlle esas carreteras que vostede dice que están perfectas. Ou a Pobra de Brollón, mire, non cabe o coche dentro do bache. Se quere tamén enseño de Ribas de Sil, que non poden ni poñer unha barandilla para evitar unha caída de varios metros. Ou enseñolle, se quere, tamén do Sabiñao.
así como teñen tamén incluso o Camiño de Santiago, despois quererán que yo cuiden. Ou podemos irnos hasta Sober, que está destrozado polas obras, e é certo que é normal que hai que padeceras, pero tamén se lles pode decir que vayan facendo algo. Ou podemos ir, por último, se quere, a Carballedo, a moitos concellos. Pero claro, hai veciños de primeira e de segunda. Acabaron os fotos, señora Mejide. Por certo, ahora que xa acabou o debate, ou vai acabar, só queda pouca cousa. Isto que acaba de facerse aquí non o volva a facer, que lle sacan ustedes os vídeos desde ali, porque en ningún sitio se pon nadie na presidencia tapando ao presidente para sacar a mellor imagen de su líder. Así que vostede graben se queren desde a zona de prensa, pero aquí non se volven a colocar. En ningún sitio, ni ningún concello, ningún parlamento, ninguna diputación ocurre eso. Así que non abusen, porque isto non se vai volver a repetir. Porque primeiro non pediron autorización, ni non se utilizou nadie. Eso que quede claro, señora Mejide. Se non lle gusta o ángulo do outro lado, pois terá que corregirlo, que se con Photoshop arreglase todo, non se preocupe. Moi ben, pois segundo turno, don Pablo. Sí, gracias, presidente. Non hai peor cego que non quere ver. Está claro que o señor Mejide ten que volver a ver a película do show de Truman porque non se enterou de nada. Quen está no mundo paralelo son vostedes. Quenes crean esa burbuja son vostedes. Quen crean bulos, mentiras e realidades ficticias son vostedes. Quenes vivimos no mundo paralelo somos nós. A quen lles gustaría ter os 4.217 kilómetros arranxados somos nós. Pero non dá para todo. A vaquiña non dá leite para todo, señora Mejide, debería de sabelo. Mire, por exemplo, cando vostedes forzaron aquel famoso PERF, só se arreglaron con 15 millóns de euros 300 kilómetros de carretera, só para que se faga unha pequena idea de como estaba todos. Non se equivoque nin terxiverse o que digo eu. Eu só digo que vostedes utilizan a estrategia política que utilizaron no propio Parlamento de Galicia de chamar directamente a membros da plataforma para pedirlles o DNI e acreditarse o día que o presidente foi o Parlamento de Galicia. A eso me refiro. Andan chamando afiliados, non afiliados, para despois facelos pasar por veciños. Eso é o triste. Son cousas diferentes. O que vostede interpreta e o que eu lle digo. Sonlle responsable do que digo, non do que vostede interprete. Entérese ben. Despois subo o vídeo e poño o que queira. Pero a realidade é esa. Vostedes chamaron a membros da plataforma para que hicieran un escrache al señor presidente en ese nivel do Partido Popular. E así fano en todos os sitios, señora Mejide. A realidade é que esta Deputación incrementa o 42% dos orzamentos para infraestructuras. 42%. Un incremento do 100% en relación ao ano 19, nada máis e nada menos. E póñanse serios dunha vez, porque isto deixen de perder o tempo, moléstelles todo o que fai a Diputación, saben que vamos a facer cousas interesantes e importantes para esta provincia, e olvídanse, esquécense unha vez máis da provincia con respecto á administración que ten as competencias que a Xunta de Galicia. Lle decíalle, por que a Xunta non lles molesta tanto o abandono da estrada de Momán ás Pontes? Por que non lles preocupa a Rolda Leste, a Costa Norte? Por que non lles preocupa todo eso? Eu pregúntomo moitas veces. Hai que ter moitas tripas para non revolverse contra eso, señora Mejide. E a verdade que me costaría tragar con todo eso. E mire, o anuncio, redoble de tambores e este tranquilo, vaya alquilando un trolebús, que ahora están electrificadas as liñas e ese autobús funciona con electricidade para percorrer a provincia. Anúnciolle, por autorización expresa do presidente, que a semana que ven o propio presidente vai anunciar un amplo plan provincial de estradas. E xa, a partir de aí, non vai a ter nin que preguntar por os pasillos, nin chamar o topo, e deso, o 60% en concellos do Partido Popular. Mais ou menos, por si non o quere calcular. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Doña Iria. Grazas, presidente. Mire, señora Mejide, non sei se nos quería avergonzar os do BNG enseñando a moción, pero xa yo dixen antes. Nós estamos para defender os intereses dos veciños e das veciñas, e iso que facemos en todos os concellos. Eu tamén votei a favor dunha moción, ademais do PP, no meu concello para que se amañaran unhas estradas. Claro que sí. É o que hai que facer. E dende a Diputación o que se está facendo é iso. Con gústelles máis ou gústelles menos. Pero somos nós quen estamos interesados e interesadas en que se melloren as estradas. E por iso se aumenta o orzamento. E por iso acaba de anunciar o compañeiro Pablo Rivera ese investimento.
Non somos conscientes dos EIVAs e estamos traballando para solucionalo. Poñemos todo da nosa parte, pero non se pode fiar todo ás estradas. Ou a falta de comunicación na provincia é só debido ás estradas da Diputación. O ferrocarril só o están demandando agora, porque antes con Ana Pastor non lle pedían nada, non? Antes estaba todo ben, pero que os anos de Mariano Rajoy e Ana Pastor na Moncloa tamén pesan, O desenvolvemento rural está lastrado por moitas cousas, entre outras por a súa falta de investimento. Xa falámoslo antes en Sanidade, que me alegrou moito de que votaran a favor desta proposta, pero que nas anteriores veces sempre votaron en contra. E o mesmo cando falamos de educación, ainda non hai moito defendeu vostede unha moción sobre educación na que decía que todo se estaba facendo ben. E eu entendo que fagan oposición e fiscalicen o que fai este goberno porque o que teñen que facer. O que non entendo é que nos pidan que invertamos máis. Se estamos nun estado de execución de orzamento dun 90%, a Xunta está nun do 50%. En que aforra os cartos a Xunta? Ou en que non nos gasta? Que iso é outra cousa. Quen está ao mando da Xunta? Porque o PP parece que non. Ou se o está, non está facendo absolutamente nada. E outra cousa, falaba que en canto pisamos a alfombra azul, mira, eu xa llo dixen, nós non temos nada que esconder nin nada que avergonzarnos, son vostedes quen están traendo as mismas mocións ao pleno día tras día tras día. Non hai nada máis na provincia que lles interese que as fochancas? Eu creo que hai moitas máis cousas. E creo que todos os veciños e veciñas dos seus concellos están interesados en moitas máis cousas. Por exemplo, en ter servizos básicos. Grazas. Gracias, dona Iria. Xa turno de peche. Señora Mejide. Moitas gracias, presidente. Bueno, a verdade é que me gusta que o señor Rivera nos teña en tan alta consideración e crea que podamos manipular prácticamente a toda a provincia e mover masas de xente coaccionadas por as chamadas que reciben do Partido Popular. Ojalá fora así, pero quen lle fala e os compañeros non temos ese poder. Simplemente hai xente que está cansada de que haxa o que acaba de recoñecer vostede, veciños de primeira e de segunda nesta provincia. E claro que están cansados. Señor Rivera, hai que ter humildade suficiente para escuitar eses veciños, os da primeira e os de segunda, escuitalos a todos e decirles, pois, miren, si teñen razón e hai que correxir algunhas circunstancias, e hai que correxir algunhas cousas, como o maltrato que se fai a todos estes concellos que están ao redor desa cúpula de cristal que hai en Monforte, que falábamos antes. Salgan da cúpula de cristal das moquetas e dos despachos e vexan a realidade e paren de diferenciar entre vos e malos veciños da provincia de Lugo. E ogallá, xa é verdade ese anuncio que nos acaba de facer hoxe aquí. Estou non esperando, porque senón teremos que traer, por moito que lle moleste o BNG, moción tras moción, tras moción, tras moción. Moitas gracias, presidente, e disculpe. Moitas gracias, señora Mejide. É para facilitarlle os teus baches, home, se xa vai onde tiro fijo. Bueno, rematado o debate, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 24, máis un telemático, a favor 12, en contra 13, non hai abstencións, queda rexeitada esta proposta do Partido Popular, do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 11, que é a dación de conta de informes dos meses de xullo, agosto e setembro do 24 relativo ao cumprimento dos prazos do Real Decreto 635/2014 da Diputación Provincial de Lugo do Consorcio Provincial para a prestación de servicio contra incendios e salvamento. Punto número 12. Dación de conta do informe do terceiro trimestre de 2024 relativo ao cumprimento de pagos da Lei 15/2010. Punto número 13, dación de conta da información económica da Diputación de Lugo a 30 de setembro de 2024. Punto número 14, dación de conta do informe de avaliación de cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera a 30 de setembro de 2024 e as previsións a 31 de decembro de 2024. Punto número 15, dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de outubro de 2024. Punto número 16, comunicacións de presidencia, hai dúas, unha delas é acordada entre os voceiros a declaración do 25N e que xa foi acordada na Xunta de Voceiros do outro día, pero para que conste en acta, queda dados a comunicación, e tamén he falado cos grupos, acordado, pero para que conste tamén,
o acordo de variar o pleno do día 31 de decembro, que lle tocaría martes día 31, se pasaría o luns día 30. Por tanto, sería a mesma hora, pero en vez do martes, o luns día 30. Digo, efectos da xenda de todos os diputados e diputadas. E pasamos ao punto número 16, que son rogos e preguntas. En primeiro lugar, hai un rogo que formalizaría, bueno, dous rogos, formalizaría o señor Demetrio Salgueiro, así que ten a palabra. Moitas gracias. Os veciños e veciñas da parroquia de Galdo en Viveiro, principalmente os máis maiores, están vivindo unha situación de inseguridade diaria. Na estrada, Lugo P 6602 que comunica coa feira de Galdo ou a parroquia ourolesa de Bravos. Esta vía provincial non dispón de marxes para a circulación dos peóns que se ven obligados a compartir o espazo con moitos vehículos que circulan pola zona ao longo do día e moitos a gran velocidade. A situación é moi perigosa, como digo, para os peóns. De feito, recentemente producíronse 2 accidentes de gravidade onde 2 peóns foron atropelados. Os propios veciños e veciñas trasladaron esta preocupación e estas queixas ao Concello de Viveiro para que dera traslado á Diputación de Lugo sobre as súas demandas para a mellora de seguridade nesta estrada provincial. Por isto, a vista do exposto, instamos ao Goberno provincial a que a Diputación de Lugo instale elementos reductores de velocidade e habilite, na medida que sexa posible, algunha zona para a circulación dos peóns por a marxe da Lugo P 6602 que coincidan cos núcleos habitados na parroquia de Galdo en Viveiro. Creo que o segundo. Segundo rogo, este refírese á estrada provincial Lugo P 6305 que vai dende a capela de Santa Filomena no Cadramón ao remisor de televisión no municipio do Valadouro e que está nun estado intransitable para turismos. É un exemplo máis do mal estado que están moitas dos viais da Diputación por falta de mantemento e que están a xerar un malestar entre os veciños e veciñas de distintos concellos. O pavimento desta carretera está tan desgastado e desfeito que dá paso a profundas fochancas en diversos puntos ao longo da mesma, de forma que é imposible circular con seguridade pola vía con turismos. Por lo tanto, o Estado está limitado a outro tipo de vehículos que tampouco poden circular con normalidade por esta estrada chea de buratos. As condicións da carretera condicionan o día a día de moitos veciños e veciñas que fan uso desta estrada, comunica con fincas das súas explotacións e incluso tamén para traballadores dos próximos parques eólicos. Á vista do exposto, solicitamos que a Diputación de Lugo acometa con urxencia un traballo de bacheo integral da vía de forma que se garanta a circulación de todo tipo de vehículos en condicións de seguridade. Moitas gracias, señor Demetrio. Do primeiro que me dixo, xa sei que o rogo non se contestan, pero do primeiro que me dixo, habrá que verlo, porque sinceramente non sei, ahora mismo, como está dicindo vostede, pero non sei. Pero do segundo, ou me engañan a min ou engañan a vostede. Pásalle como pasou outro día aí o seu compañeiro cando planteaba un tema de Begonte. Resulta que as máquinas xa estaban ali. Bueno, pois eu creo que no Cadramón tamén a ustedes o topo chegoulle tarde, porque ali estiveron as máquinas de Diputación traballando hasta o alto no Cadramón. Por lo tanto, mire, porque eu creo que alguén engaña a alguén, alguén engaña a alguén. Así que, solo para que o sepa usted, sabe que o aprecio, non creo que esté mentindo, esté contarlo, pero que sepa que ali estiveron traballando. Bueno, pasamos ás preguntas. A primeira delas a vai a formular don Héctor Corujo. Gracias, presidente. Ben, a pregunta é a seguinte. Na sesión celebrada o 27 de xullo de 2021, o Pleno da Corporación Provincial aprobou por unanimidade e a instancia dunha iniciativa presentada por este grupo instar ao equipo de Goberno Provincial a realizar a rehabilitación integral da Casona do Incio. O acordo aprobado foi o seguinte. Punto 1. O Pleno da Diputación insta ao Goberno Provincial a realizar traballos de consolidación e mantemento que garantan a integridade estrutural da Casona do Incio de acordo cas indicacións dos servizos técnicos da institución. Punto 2. A rehabilitación integral do edificio quedará supeditada ao deseño dun proxecto de uso que teña en conta a utilidade pública do edificio.
Dende esa data ata a actualidade pasaron máis de 3 anos e o único que se fixo por parte deste Goberno provincial foi apuntalar o inmoble, dando así cumprimento a unha parte do primeiro punto de acordo, pero obviando o máis importante, evitar que o edificio siga a deteriorarse e recuperalo para o seu uso público. Vou citar ahora brevemente 4 documentos emitidos con posterioridade á celebración deste pleno. Un está na declaración responsable que a Diputación de Lugo fixo ao Concello do Incio para emprender as obras de apuntalamento. Nesa declaración responsable aparecía un documento que era un permiso sectorial da Axencia Galega de Infraestructuras debido a que o vial que pasa por diante é da Xunta de Galicia. No condicionante poñíase no punto 4, referíndose ao andamiaxe. Esta estrutura manterase polo tempo mínimo imprescindible mentres non se proceda á solución definitiva sobre a edificación. No decreto de toma de razón desta declaración responsable indicábase: se recuerda que la actuación autorizada es una actuación provisional y que deberá mantenerse lo mínimo imprescindible mientras no se proceda a llevar a cabo la solución definitiva sobre la edificación. Posteriormente, no transcurso dun expediente de orden de execución do alpendre que está ao lado da casona, hai 2 informes emitidos pola Deputación de Lugo, os 2 firmados pola técnico Ana Belén Mera Arias. E nos 2 se di: por tanto, unha vez realizadas as primeiras actuacións urxentes na edificación, queda pendente a definición das posibles solucións e propostas de actuación que se definan para o conxunto. Entonces, concluindo, a pregunta é: que ten previsto facer o Goberno provincial con este inmoble de titularidade provincial para a súa rehabilitación para que manteña esa utilidade pública? Gracias. Moitas gracias, señor Corujo. Vai dar resposta a don Pablo Rivera, pero xa lle digo para o futuro, porque o mellor, como usted é o primeiro que está aquí nesta institución, as preguntas son preguntas. O que vostede fixo prácticamente é un debate dunha iniciativa. Non pode vir aquí con exposición de documentos, con expoñendo, iso sabe ben o seu líder, porque entre outros o reglamento non dice eso. E se utilizamos 5 minutos para un debate e usted me utiliza 4 para unha pregunta, como verá usted, a usted non lle rendiría, pero os demais sí. Por tanto, as preguntas son concretas, igual que os rogos. Non hai que expoñer nada. De feito, usted se mira por aí nos parlamentos, verá que son 2 líneas e nada máis. Eso, hai que acostumbrarse a que eso se así. Non nos traiga aquí unha documentación sobradamente conocida por todos nós, porque a conocemos, porque eso xa sabemos. Usted pregunta o que queira e nada máis. Vai dar resposta don Pablo Rivera. Sí, porque a pregunta debía ter fame e debeu comer engordou, porque do que dixo vostede o que ven aquí non ten nada que ver. Pero, bueno, en resposta a esa pregunta, este edificio foi ofrecido a vostede na súa condición de alcalde para unha cesión gratuita para uso público que estimara oportuno o Concello de Incio e aínda non temos resposta. Moitas gracias. Muchas gracias. Non sei se usted quer repreguntar. Sí, a ver, efectivamente. Brevemente. Tivemos unha xuntanza na que se me ofreceu que o Concello se fixese cargo desa edificación. Pero, bueno, isto pareceme que sale do acordo que tomou o Pleno da Diputación no seu momento, que non en ningún momento falaba desto. Non obstante, eu sí estou disposto a negociar esa cesión, pero, evidentemente, terá que ser con algún tipo de obras. O sea, podo propoñer un símil. Se hai unhas carreteras da Diputación que se ofrezan ao Concello do Incio, porque ten razón que hai algún motivo que supoña que sean de titularidade municipal en lugar provincial, pois sí, podemos velo, pero poderemos ver o estado no que se me van a ceder esas instalacións. Gracias. Señor Rivera. Bueno, eu do co-goberno provincial desa postura nada sabía, pero sí que creo que convén decir aquí, falando do bo facer con respecto a este tema, hai unha sentenza recente que quero rememorar un pouco. Vostede decidiu reactivar un expediente de reposición á legalidade sobre a casona do Incio 7 anos despois de haberse iniciado. Naquel momento, esa casona estaba xestionada por Suplusa, por Manolo Martínez Icía, e vostede dita unha resolución sobre ese recurso desestimando en marzo do 23, cunha resolución da alcaldía. A Deputación interpoñemos un recurso de reposición e fronte esta decisión volve a ser rexeitado por vostede en maio do 23. E fronte esta situación, a Diputación interpón un recurso contencioso administrativo que resolveu a Xustiza recentemente, pois a sentenza nada máis e nada menos que na súa sentenza di que a súa resolución é contraria a dereito e polo tanto hai que anulala.
Entón, bueno, tendo coñecemento ahora deso, pois tomamos nota e veremos a ver o que se pode facer, pero, dende logo, aquí non houve unha boa praxis por a súa parte como alcalde, non me estou referindo como diputado en relación a este tema. Entonces, bueno, para empezar a falar habrá que facer as cousas mínimamente ben, porque despois a xusticia, fanos ir a xusticia a perder moito tempo e despois danos a nosa razón. Está aquí a sentenza. Gracias, señor Rivera. Señor diputado, porque usted está aquí en condición de diputado, como estamos todos. Xa que vostede falou desa reunión, eu non vou a revelar nunca unha conversación, pero o acordo, usted recordará que me dixo que se lle cedíamos o edificio, vostede tiña a posibilidade de conseguir financiación da Xunta para arreglalo. Por tanto, eu manteño esa oferta e se o Concello do Incio quere que se lle ceda, como se lle cedeu a concellos terrenos que estaban en desuso ou que non se iban a usar para o que inicialmente fai anos se preveu, pois o Concello do Incio, e con vostede a parte de diputado e o seu alcalde, poderá tomar a decisión que mellor crea vostede para o Concello do Incio. Pasamos á segunda pregunta, que a vai formular don Luís Fernández Guitián. Ten a palabra. Gracias, presidente. Bo día a todos e todas e todos. Benvidos, un saludo especial á compañeira e compañeiros da miña zona que nos acompañan, de Ribardesil, de Pantón e de Bóveda. A Deputación Provincial adquiriu un compromiso coa veciñanza do Sabiñao no ano 2010, a día de hoxe incumprido, para a construción dun centro de atención a maiores no municipio que se formalizaba coa asignatura dun convenio co Concello en xaneiro do 2011. Atendendo aos compromisos que recollía ese convenio interadministrativo, adquiríanse dúas parcelas de máis de 8.000 metros cuadrados, sitas no casco urbano de Escairón a través da extinta Sociedade Urbanística Provincial, Suplusa, e tras a disolución desa entidade, a propietaria actual das parcelas é a Deputación Provincial de Lugo. Na actualidade, as parcelas atópanse sen uso, nin proxecto conocido, en lugar de ofrecer o servicio público comprometido ou calquer outro servicio para a veciñanza do Sabiñao. A vista do anteriormente exposto, formúlase a seguinte pregunta. Que ten previsto facer o Goberno Provincial cos terreos que tiñan que albergar a residencia do Sabiñao, un compromiso adquirido hai 14 anos e a día de hoxe non se fixo nada? Muchas gracias, señor Guitián. Señor Rivera. Pois mire, eu creo que non se pode engañar a xente desta maneira, ou se engañan, volvenlle meter a pregunta así por a porta de atrás para que vostede a lea. No ano, e se hai veciños do Sabiñao, que os coiten tamén, eu creo que é importante, porque eu creo que os compañeros do Partido Popular os levan engañando tempo. Eu non quero, é que teño papéis. Entonces, no ano 2020 houve unha comisión liquidadora de Suplusa, da que formaba parte o Partido Popular. Esa comisión liquidadora de Suplusa fixo unha consulta á empresa auditora de liquidar as contas de Suplusa. E unha das cuestións que lle preguntaba, isto non o respondo eu porque me dé a gana, senón o di a propia comisión liquidadora, se trouxo este pleno, foi que iba a pasar con todos esos convenios que non estaban vixentes, que habían, bueno, que estaban aí plantexados e pertencían e a resposta, literalmente, textualmente, la voy a ler en castellano para que se me entienda mejor, dice: en lo relativo a la consulta formulada, é dicir, sobre a vixencia desos convenios que non estiveran executados, se ha extinguido ex lege por la previsión normativa antes transcrita. La previsión normativa antes transcrita hace referencia a la Ley 40/2015 de 1 de octubre de régimen jurídico del sector público, una ley que aprobó el señor M. Rajoy. Polo tanto, son vostedes os que se fixeron o araquiri. Que queren que lles diga? Que vamos a facer se non podemos facer nada? Se nos obligan a... Esos convenios son claramente nulos. Estaban na comisión liquidadora, os que teñen aí enfrente. Bueno, por lo menos non os que hai agora, os que estaban antes. O señor García estaba na comisión liquidadora. Se non lles dicen a verdade, pois... Gracias. Gracias, creo que está contestada. Quer repreguntar, señor Guitián? Moi breve. Está disposta a Diputación a ceder ao Concello de Sabiñao eses terreos propiedade da Diputación? Gracias, señor Rivera. Mire, a Diputación está disposta a atender as peticións que faga calquer concello. O que pasa que o Concello do Sabiñao non fixo ningunha cuestión que me conste ao respecto deses concellos. Primeiro terá que pedir o que quere facer e ver se é viable, se é para un uso público.
E cando plantexen algo serio, pois se analizará como se fai todo. A veces pódese facer e outras veces non. Pero o primeiro é presentalo. É que se non me presenta nada, a pregunta era si tal, si cual, e ao final non vamos facer nada porque o señor Rajoy aprobou unha lei na que decaen todos esos convenios. Moitas gracias, señor Vitán, sí, ten razón. A pregunta iba nun sentido e usted repreguntou noutro sentido. En todo caso, todo é posible estudiarlo na vida. Todo. Bueno, como rematou o orden do día, pois vamos a cerrar a sesión, pero antes de rematar, permítame, e de corazón, porque sei que tamén ao revés sería o mismo, dado que o próximo pleno vai ser despois do Nadal, desearlle a todos un feliz Nadal e que coman moito turrón. Moitas gracias e levantamos a sesión.